Boa tarde a todos e a todas. Benvidos e benvidas a esta sesión ordinaria do Pleno de xullo de 2024. En primeiro lugar, é fora da orde do día, como saben, a mediados deste mes faleceu un querido veciño de Ribeira, nacido en Moaña no seu día, estudou filosofía e teoloxía en Compostela e Salamanca, doutor en filoloxía clásica, mestre en linguas clásicas no ensino medio, traballou en varios lugares tamén ata chegar ao Instituto da Póvoa do Caramiñal e foi recoñecido tamén por traducir ao galego dende a súa lingua original o acádico, o Código de Hammurabi, traballo polo que recibiu o Premio Plácido Castro de Traducción. Participou en numerosos movementos veciñais, antifeixistas, Fronte Cultural, Plataforma Nacionalista Clandestina promovida polo UPG, partido que sempre pertenceu, e un dos fundadores tamén do Bloque Nacionalista Galego na Asamblea de Riazor. Ademais, tivo a honra de pertencer á primeira corporación democrática do Concello de Moaña e durante case 8 anos tamén foi concelleiro na Corporación Municipal de Ribeira. Estamos falando do querido Xosé Antón Parada Fernández, dende a Corporación Municipal, así o transmitiron todos os grupos, pois tamén lle quixéramos facer un minuto de silencio na súa homenaxe. Por lo tanto, pregolles que se poñan en pé. Muchísimas gracias. Pasamos entón ao primeiro punto da orde do día, que é unha declaración institucional consensuada por todos os grupos da Corporación Municipal sobre a creación dun rexistro da propiedade en Ribeira. A declaración di textualmente: na actualidade, a circunscripción territorial do Rexistro da Propiedade de Noia abrangue os municipios de Noia, Lousame, Porto do Son, Boiro, a Pobra do Caramiñal e Ribeira. Os tres primeiros conforman o Partido Xudicial de Noia e os tres últimos o Partido Xudicial de Ribeira. O Partido Xudicial de Noia engloba unha poboación de 27.053 habitantes, mentres que o de Ribeira acolle unha poboación que multiplica por 2 a anterior e acada os 56.211 habitantes. Como consecuencia, no Partido Xudicial de Ribeira suscítase unha actividade económica e empresarial incomparablemente superior á do Partido Xudicial de Noia e, en concreto, en Ribeira, a súa capital, aséntanse importantes servizos como os xulgados, a Delegación da Axencia Estatal de Administración Tributaria, a Delegación da Consellería de Pesca, o Hospital da Barbanza, ademais de importantes industrias comerciais ligadas ao mar. A pesar desta realidade social e económica, aínda perviven tradicións hoxe injustificadas, como a de obrigar a todo o sector económico e empresarial a trasladarse a Noia porque ali, dende antigo e con orixe nunha realidade social que mudou co paso do tempo, ten a súa sede o Rexistro da Propiedade, obrigando a que todas esas empresas, entidades financeiras, comerciantes e poboación en xeral teñan que desplazarse ata a vila para realizar os seus trámites relacionados co Rexistro da Propiedade. É unha anormalidade se temos en conta que existen distritos hipotecarios con menor actividade e poboación que a do Partido Xudicial de Ribeira, como acontece no caso de Padrón. Polo tanto, dentro do Concello de Ribeira, consideramos que esta disfunción debe ser corrixida e para iso existen dúas alternativas: trasladar a sede do Rexistro da Propiedade a Ribeira, mantendo o mesmo distrito hipotecario, ou crear un novo Rexistro da Propiedade con sede en Ribeira. Por canto acontece, o Pleno da Corporación do Concello de Ribeira, recollendo unha bella demanda formulada polos sectores empresariais, sociais e económicos en xeral, formula a seguinte petición. Primeiro, que dende o Goberno de España se corrixe esta situación co obxectivo de adecuar os servizos de administración pública ás necesidades da cidadanía.
Segundo, que a devandita medida materializarase ben trasladando a sede do Rexistro da Propiedade a Ribeira, mantendo o mesmo distrito hipotecario ou creando un novo Rexistro da Propiedade con sede en Ribeira. Ben, esta declaración serálle notificada tamén aos organismos pertinentes. O punto número 2 da orde do día consiste na aprobación da acta do pleno do 27 de maio, que se ninguén ten ningún tipo de cuestión que suxerir ou aclarar, pois daríamola aprobada por asentimento. O punto 3 desta orde do día é a renuncia do concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, don Rubén Lijo Santos, a quen xa lle cedo a palabra para que explique os motivos moito mellor que a min á cidadanía. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde, señores concelleiros, veciños de Ribeira. Escribo esta carta para notificar a miña renuncia como concelleiro do Partido Popular no Concello de Ribeira. A razón de poñer fin a este período de representación da cidadanía é por razóns de traballo, pois dende agora en diante vou traballar fora da Comunidade Autónoma de Galicia. Co cal non vou estar para seguir representando nos plenos, comisións informativas ou calquer outro evento aos nosos veciños. Por este motivo, debo facer un exercicio de responsabilidade e dar paso a quen si vai estar para defender os intereses dos cidadáns como este se merecen. Por tanto, quero agradecer en primeiro lugar aos compañeiros de partido que depositaron a confianza en min. Segundo, a todos os membros de Corporación de Gobernos, en excepcións, e en especial agradecemento para todos os que me brindaron o apoio e permitiron que durante un breve espacio da miña vida, do tempo da miña vida, ter voz e voto nesta casa, a Casa do Pobo, a casa de todos. Moitas gracias, ata sempre. Pois moitísimas grazas, Rubén. A verdade é que agradecemos o traballo que fixeches durante este tempo que estivestes de concelleiro. A verdade é que sempre pudemos falar de maneira cordial, foi un placer. Sabes que tamén nos tes aquí para o que podas precisar, e moita sorte tanto no profesional como no persoal. O punto cuarto da orde do día é a solicitude de bonificación do vicio á empresa Ignacio González Montes, a quen lle dou a palabra a concelleira de Facenda, que explicará os motivos desta bonificación. Ten a palabra, señora Pouso. Moitas gracias, moi boa tarde a todos e a todas. Primeiramente, pasar a explicar un pouco o que é a traxectoria deste expediente, un expediente que nacía aquí no Concello polo ano 2022, no que se solicitaba unha licencia para a ampliación e construción de unha nave industrial pola empresa frigorífico Ignacio González Montes. Esta instalación ubícase en Couso, onde actualmente xa están a empresa funcionando con instalacións, e no recorrido desta licencia de obra, que estaba pendiente de diversos informes sectoriales, dilatouse no tempo e así, aínda cando marchou e rematou o período do goberno anterior, antes das pasadas eleccións, esta licencia estaba sin resolver, polo que lles estou a explicar, por eses informes sectoriais que faltaban para poder dar a concesión desa licencia. Ben, por outra parte, nós temos recollido nesa ordenanza municipal do imposto de construcións de instalacións e obras unha bonificación para todas aquelas empresas que amplíen as súas instalacións en Ribeira ou se instalen por primeira vez en Ribeira, que se comprometan a crear novos postos de traballo. Así, hai unha bonificación do ICIO onde aquelas empresas que se comprometan a crear máis de 20 postos de traballo otorgaráselles unha bonificación nese imposto de construcións e obras polo importe do 95% da liquidación do imposto de construcións. Ben, é certo que temos a obriga como administración de facer un seguimento de que unha vez que se conceden esas licencias e unha vez que se concede esa bonificación que ten que ser aprobada polo Pleno da Corporación, hai que facer un seguimento do cumprimento de todos e cada un deses condicionantes e requisitos
aos que se somete esa bonificación. E estou a referir a que hai que facer un seguimento para que se cumpra ese compromiso de creación de novos postos de traballo. En este caso, esta empresa comprometeuse a creación de 35 novos postos de traballo. Esa creación vai vinculada tamén a unha duración de emprego que teñen que ser contratos indefinidos e que teñen que ter como mínimo unha duración de 3 anos. Aparte de presentar unha memoria do que vai a ser a súa actividade e do que pretenden desenvolver, que teñen que ser postos de traballo novos, non vale pois que postos que xa estén creados na empresa e facer ningún cambio sobre os mesmos, sino que teñen que ser e ten que quedar realmente acreditado que sexan novos postos de traballo. Sométese a consideración do Pleno o recoñecemento desa bonificación do imposto de construcións, que en este caso é superior aos 100.000 euros, e garantimos tamén, por outra parte, de que no caso de que haxe algún problema con esta empresa que esperemos que non e que todo vaya moi ben e que fructifique en esta ampliación e en esa creación de emprego, temos tamén a obriga de garantir de que en caso de que algo fallase, os cartos públicos non se perdan. E, polo tanto, isto é o que estamos sometendo, conceder esa bonificación do 95% e aprobar as condicións, é dicir, que presenten ese seguro de crédito ou caución ou ese aval que garantice que no caso de incumprimento o Concello vai a poder cobrar ese importe que en este momento se lle está bonificando. Esperemos que cumpran, esperemos que siga habendo empresas que amplíen as súas instalacións aquí no noso municipio e que aposten por esa creación de emprego. Todas as empresas son importantes, as grandes, as medianas, as pequenas, porque todas supoñen movimiento económico, todas supoñen creación de emprego e todas supoñen unha aposta, en definitiva, polo desarrollo e desenvolvemento do noso municipio. Espero contar co apoio de todos vostedes para conceder esta bonificación a unha empresa que en este caso pois xa leva demostrado o seu compromiso por Ribeira e o compromiso ca creación de emprego traballando nese eido tan importante como é vinculado co sector do mar, con esa fabricación e elaboración de produtos alimenticios, de conservas, e tamén traballando no sector pois de frío, e esperemos que prospere, que todo chegue a bo porto e que o gallá isto supoña esa creación, ese aumento de postos de traballo en Ribeira. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señora Pouso. Grupos que desexen intervir. Señor Suárez. Moitas gracias, señor alcalde. Ca solicitud de bonificación que vamos a aprobar, espero, ca votación favorable de todos os membros da corporación, Ribeira vai a crear 35 novos empregos, 30 mulleres e 5 homes. Estes empregos van a ser de carácter indefinido. Penso que isto é moi necesario e estou totalmente de acordo con que haya empresarios que dediquen o seu tempo realmente á creación de emprego. Desta forma estamos abertos a que calqueira que cumpra co regulamento, como decía antes, cree máis de 20 empregos, como se di, ou no caso do 50% si crean máis de 10 postos de traballo. Se lles apliquen este tipo de bonificacións, pois é importante a creación de emprego dentro de Ribeira e estamos totalmente a favor. Nada máis, moitas gracias. Polo Partido Popular, señora San Pedro, ten a palabra. Gracias, boas noites a todos e a todas. En primeiro lugar, non quixera comezar sin agradecer a Rubén Lijó pois todo o seu compromiso incondicional cos veciños, cas veciñas de Ribeira durante este período que tivo como concelleiro, pero tamén por toda a súa lealdade aos compañeiros, ao grupo, e sobre todo algo que é moi importante, que Rubén leva moi firme sempre, que son os seus principios. Así que eu quero lle dar, no nome de todo o noso grupo, pois as gracias e, dende logo, desexarlle a maior das sortes nesta nova etapa. E indo pois ao punto que explicaba a señora Pouso, creo que, dende logo, hai propostas antes que un pois xa non ten dúbidas como foi esta bonificación a
Ignacio González Montes, non? Eu creo que hai motivos máis que suficientes, como esa creación de empregos que agardamos e confiamos en que ese compromiso se leve adiante, e creo que hai que realizar efectivamente esta bonificación do 95% de ICIO para unha empresa, ademais, que é unha casa tradicional, é unha empresa pois familiar que tivo pois un crecimento espectacular, que ven operando dende os anos 40 e que, dende logo, é un referente como conserveira de calidade, levando tamén o nome de Ribeira pois fora das nosas fronteiras, non? É unha empresa que tamén ten pois unha expansión comercializadora e, polo tanto, pois é unha gran creadora de emprego no noso concello, ten aquí dúas sedes, unha en Couso, unha en Corrubedo. Sabemos que tamén ten unha no Grove, polo tanto, pois conta con preto de 1 millar de empregados. Creo que isto sempre son boas novas para o noso concello, con esta ampliación na que, como se comentaba, se leva pois moitísimos meses traballando, porque estivo pois sometida a moitísimos informes sectoriais, a esa avaliación de impacto ambiental. Eu creo que compre que entender que se dan os condicionantes para poder declarar pois este expediente de especial interese municipal. Vai a ter, dende logo, pois un impacto positivo no funcionamento empresarial municipal, vai a ter pois tamén esa creación de postos de traballo que se estiman, bueno, se fala de 35 postos de traballo indefinidos, agardamos que poidan ser pois moitísimos máis, e dende logo pois isto é sinal de que moitas das nosas empresas gozan de boa saúde, que nos alegramos de que busquen pois esa capacidade de crecemento e de expansión no noso concello e que sigan poñendo pois a nosa industria conserveira á vanguarda, e dende logo pois temos o convencemento de que adoptando pois todo este tipo de medidas que faciliten e que melloren as condicións para que todas estas empresas se poidan implantar, pois tamén dende logo é unha medida, é unha ventaxa en favor do crecemento da nosa economía local. Así que parabéns tamén a todo o equipo de Ignacio González Montes por seguir fomentando o crecemento empresarial e, de logo, por facelo na súa casa, que é Ribeira. Polo tanto, pois confiamos en que todos os compromisos sexan unha realidade, como digo, e, sobre todo, que poidan todavía ser maiores dos que aquí se plasman hoxe. Nada máis de momento. Grazas, señora San Pedro. Pois eu non me vou a repetir moito máis do que xa se dixo, porque estiven de acordo con todas as declaracións que se fixeron, non? O gallá, moitas máis empresas como González Montes se queiran instalar en Ribeira, que vexan nesta corporación municipal no seu conxunto pois un fiel aliado para poder asentar proxectos industriais que xeren emprego, riqueza e, por tanto, tamén un dinamismo na nosa contorna. Simplemente iso, resaltar que esta bonificación vai crear un importante número de postos de traballo, 35 empregos, pero sobre todo nun ámbito pois como é o da muller, que é moi necesario, non? Porque sabemos que hai unha porcentaxe de paro moito maior que nos homes. E, por tanto, dentro do Concello, pois tamén creo que é un motivo de alegría como corporación municipal que poidamos facer este tipo de bonificacións e que, á vista das súas palabras, pois sexa de maneira unánime. Pasamos entón á votación, que é a bonificación do ICIO ao 95% para a empresa Ignacio González Montes. Votos a favor? Unanimidade, grazas. O punto quinto é a aprobación inicial do regulamento de taxis do Concello de Ribeira. Teñen, se non notificouselles por correo electrónico o cambio deste un pequeniño erro que houbo a hora da súa redacción. Esta é a aprobación inicial da ordenanza municipal. Saben vostedes que se presentouse dúas alegacións por parte dun mesmo individuo onde fai referencia explícita pois aos taxis que teñen entre 7 e 8 prazas. Aí pois o que demandaba esta persoa era poder saltarse a fila sempre cando se lle chame para poder facer ese servizo con ese taxi de 7 prazas e despois, ademais, pois prestar ese servizo 24 horas, 7 días a semana para poder facilitar a atención aínda sin prexuízo, non? Comentábanos el dos dereitos laborais dos traballadores. Ben, nos estivemos analizando a proposta e acordamos someter a votación do Pleno a aprobación inicial da ordenanza co rexeitamento desas suxestións porque entendemos
que non se recollían no acordo maioritario que mantivemos co sector do propio taxi aquí en Ribeira no seu día, non? Entón, grupos que desexen intervir nesta proposta teñen agora a palabra. Señor Suárez. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, antes de presentar a ordenanza reguladora inicial, aquí mesmo no Concello, cando tuvemos unha reunión con distintos representantes do sector do taxi, todo o que foi o regulamento foi consensuado sin ningún problema, a excepción destes dous puntos nos que, bueno, había un taxista que entende que ten unha serie de condicionantes dentro do seu día a día que lle facían solicitar unha serie de modificacións dentro do regulamento. Ben, a postura do Partido Socialista é que debemos facer un regulamento para todos os taxistas, non é unha búsqueda de un problema puntual por parte de un taxista que actualmente só ten unha licencia, polo tanto, a solución será dar máis licencias cando sea viable, respecto de, bueno, non facer a cola como o resto de compañeiros, pois creo que crearíamos unha sorte de trampa para todos aqueles que supesen que si chaman por teléfono aos taxis e din que queren o taxi de 7 plazas xa non terían que esperar o seu turno, sino que directamente xa salería ou se iría a buscar, así como tamén pensamos que, bueno, que a xornada laboral e os turnos deben se respetar sempre, non podemos desde aquí regular en forma de que, bueno, aínda que digan que se van a respetar os tempos, quedaría un pouco na man de cada un, pois sería moi complicado chegar a controlar ese punto. Polo tanto, a nosa posición é desestimar estas alegacións e votar pola regulación que se propuxo inicialmente. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Mariño, ten a palabra. Muchísimas gracias, señor alcalde. Traemos a este pleno el proyecto de ordenanza reguladora del servicio de taxis. Una vez estudiado toda la ordenanza y hablado con todo el gremio, como anteriormente se ha dicho, el Partido Balanza Independiente va a proceder a votar a favor de dicho punto. Eso sí, procedemos también a la desestimación de la alegación en relación a los vehículos de 7 plazas. Como se indicaba anteriormente, este grupo político también entiende sinceramente que al aceptar esa alegación estaríamos haciendo una denuncia, por decir de una manera ad hoc, para un tipo de taxi, en otras palabras, algo particular y con grandes beneficios para este tipo de vehículos en detrimento del resto de taxistas. En este caso, este tipo de vehículos no respetarían, como se ha dicho también, no respetarían los periodos de descanso y estarían con una serie de privilegios con respecto al resto, pues podría prestar un servicio en cualquier momento, independientemente del lugar de salida que ocupara en la fila, volviendo a ocupar otro puesto al acabar esa salida, sin periodo de descanso. A diferencia del resto de taxis, que tendrían que estar un periodo de tiempo fuera de servicio por saltarse su posición y acudir a un servicio. Por todo ello, apoyamos, como he dicho, este punto en el cual se va a votar a favor de la ordenanza reguladora de taxi, pero desestimando la alegación. Nada más, muchas gracias. Gracias. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla, ten a palabra. Hola, boa tarde a todos e a todas. Ben, desde... Está encendido. Desde o grupo do Bloque Nacionalista Galego creemos que o 29 esta ordenanza reguladora de taxis aprobouse consensuado co sector. Entonces, nesta ordenanza que se establece a concertación do servicio, creemos que debe manterse o que se consensuou con sector, pois aceptando esta primeira alegación sería primar a un vehículo por dispor de máis plazas, o cal pode dar lugar a un mal uso de dita regulación. Tamén sobre a segunda alegación, pensamos que un mismo taxi pode traballar durante 24 horas todos os días da semana podía chegar a vulnerar o descanso que ten que ter os traballadores, as traballadoras do taxi entre turnos e turnos, que non teríamos forma de comprobar que exista este descanso. Por tanto, vamos a votar a favor da ordenanza do taxi, pero en contra das alegacións. Sin máis. Moitas grazas. Queda do Partido Popular. Señor Reiriz, ten a palabra. Boas noites, gracias a todos.
Vamos a ver. En primeiro lugar, a ver se podemos corrixir na páxina 1 donde pon proxecto de orfenanza se lleva, bueno, levase posto xa nas dúas propostas de ditame ese mismo erro en vez de unha D e unha F, que non vai dar lugar a confusión. Proxecto de orfenanza. Non vai ser que como outro que foi ao electrodomésticos comprar unha estufa e trouxe unha estafa, por si acaso. Ben, vamos a defender esta moción, non seremos nós que nos opoña a que esta proposta siga pa diante, o que si non estamos de acordo é nas formas de presentala. Empezou no mes de febreiro, nunha retirada de pleno, logo pasamos ao pleno seguinte. En ese período de tempo foi onde realmente o noso compañeiro Rubén Lijó se puxo moito as pilas e foi o que realmente sacou para adiante unhas 10 ou 12 alegacións que eran superimportantes que están recollidas xa neste documento de ordenanza que se quere ou se Dios quere ou se saldrá para adiante. Nós non nos opoñaremos, repito outra vez, pero si nos opoñemos á forma de presentala, porque se levamos 15 días con documentación e hoxe de última hora nos presentan outra proposta, non sabemos que é o que pasou aí. Foi despiste, algún tipo de interés, que é o que pasou aí? Por que ven de última hora esta documentación? Por que non se aceptou isto e antes estaba aceptado? Nos gustaría saber os motivos. Ao mesmo tempo, teremos que ter tamén pensado que vamos a defender os taxistas no máximo posible, incluídos, gracias ao traballo do BO da Policía Local, que conseguiu coller tamén a un taxista que facía, a un non taxista que facía as funcións de taxista. Tenemos tamén que defenderos dese tipo de xente. E apoiamos esa proposta e estamos contentos que en este momento, na aprobar esta ordenanza, este recollido o tema de que os taxis podan pasar polas calles peonales, peonís ou semi-peonís, donde se incluye que ese servicio pode ser levado a cabo polos profesionales a persoas maiores ou persoas que vayan con moita carga ou con bultos. Aí quixéramos engadir tamén que se incluían menores e mulleres pois por seguridade, pois en temas de nocturnidade, por exemplo, vale? A últimas horas da noite, pois esas calles, calquera calle, pois pode ser un pouquiño peligroso e se pode levar hasta a porta, pois sería moitísimo mellor. Por a nosa parte, pois, pouco máis que alegar, simplemente dicir que non estamos de acordo da forma que están presentando as cousas. Se pode, díganos por que acordaron de última hora cambiar a proposta de ditamen. Moitas gracias. Grazas, señor Reiriz. Ben, pois esta ordenanza é unha cuestión que para o Goberno quixemos sacar adiante para reforzar, non, protexer os dereitos dos usuarios e usuarias que empregan o servizo de taxi, nomeadamente nestes momentos ao longo destes últimos anos nos que o servizo de transporte público pois non se está prestando de maneira eficiente. Sabemos de todos os problemas que hai no transporte por estrada, onde hai pois falta de puntualidade, autobuses que non pasan, falta de información nos horarios, etc. Non? Sabemos que é un servizo esencial e que moitas persoas o empregan para cuestións tan básicas como acudir a unha cita médica, volver pois, ou ir ao traballo, cando a xente sae de festa, etc. Non? Pero que, ademais diso, pois esta ordenanza regula cuestións tan básicas como o cobro por medios digitais, garante tamén a seguridade xurídica para os propios taxistas, requisitos para as licenzas ou o procedimento para a súa transmisión, descansos fundamentais tamén para garantir uns dereitos laborais mínimos. E, por tanto, entendemos que a ordenanza está consensuada co sector, é algo que xa o sector coñece e, por tanto, tamén está de acordo. Vostede mesmo o dicía, señor Reiriz, vostedes mesmos o señor Lijó se reuniron co propio sector do taxi e, por tanto, saben que o que se recolle aquí está consensuado con eles e ten o seu visto bo e, por tanto, non podíamos aceptar estas dúas alegacións basicamente porque rompían ese consenso que no seu día se estableceu co resto dos taxistas, non? Teremos que seguir traballando, evidentemente, en mellorar o seu servizo, non só en número de
de licenzas, que igual tamén é necesario, senón tamén en melloras como apartados da súa habitabilidade, non, a hora de facer o traballo. E, efectivamente, esas campañas que estamos facendo dentro da Policía Local para garantizar a seguranza viaria e, por tanto, apartar que calquera persoa que exceda os límites de velocidade, que conduza con alcohol no corpo, pois que sexa sancionada e, por tanto, que teñan os seus castigos, non? Creo que agradezo tamén esas palabras cara á Policía Local, porque dende que chegamos a este goberno estamos reforzando esa seguranza para que todos os veciños que vayan por estrada poidan ir de maneira segura. E, por tanto, tamén esta ordenanza vai permitir que teñan un servizo público axeitado e acorde á realidade do momento. Entón, pasamos a votar a aprobación inicial deste regulamento de taxis do Concello. Lembrolles que sería a aprobación inicial da ordenanza, co rexeitamento incluído destas alegacións. Votos a favor deste punto. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois quedaría aprobado por 11 votos a favor e 10 abstencións. Perdón, 9. O punto sexto da orde do día é unha solicitude de compatibilidade do traballador Alberto Maneiro Liñares, que está incluído neste momento como auxiliar de Policía Local e que desexaría compatibilizar a unha segunda actividade privada exercendo por conta propia a abogacía. Como teñen no expediente que teñen acceso, pois sería recoñecer a propia compatibilidade sempre cando se aplique pois esa reducción do 30% do complemento específico que exceda as súas retribucións básicas, tal e como ordena a legislación en materia de regulamento e funcionamento do funcionariado e das entidades locais. Grupos que desexen intervir? Ben, pois pasaríamoslo xa directamente á votación. Votos a favor desta solicitud de compatibilidade feita por Alberto Maneiro Liñares. Aprobada por unanimidade. Moitas grazas. O punto 7 é a emenda das deficiencias atopadas no proxecto denominado dos vestiarios do campo de fútbol de Oleiros, que, como vostedes ben saben, era unha actuación contemplada no Plan de Obras e Servizos do ano 2023. Cedolle a palabra ao Concello de Deportes para que explique de maneira detallada en que consiste esta emenda ás deficiencias atopadas. Señor Vidal, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes. Hoxe traemos aquí a pleno para a súa aprobación a ratificación do decreto sobre a emenda de deficiencias atopadas no proxecto dos vestuarios de campo de fútbol de Oleiros. É un proxecto engadido no Plan de Obras e Servizos da Deputación 2003, redactado polo arquitecto Óscar Pide, que foi asinado digitalmente o 3 de xunio de 2024, cun orzamento total de 151,12 euros, proxecto que tivo que ser modificado en varias ocasións por requerimentos da Deputación da Coruña, non vendose modificado o orzamento total do proxecto. Como xa ben sabedes, saben vostedes, houve un requerimentos da Deputación onde, tanto na memoria como no proxecto, cuestións técnicas que tuvemos que arranxar. Entón, por iso traemos hoxe a pleno para a súa aprobación. Grazas. Grazas. Grupos que desexen intervir? Polo Partido Popular? Non. Ben, pois pasaríamos xa directamente á votación. Votos a favor deste decreto de emendas de rectificación das deficiencias atopadas no proxecto denominado dos vestiarios do campo de fútbol de Oleiros. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Grazas. O punto 8º é o expediente xa veu reiteradamente a pleno, que é a posta a disposición da parcela municipal da antiga comisaría. Ben, vostedes saben que xa veu en varias ocasións a pleno, houve que aprobalo de maneira inicial e agora xa pasaríamos a facer a aprobación definitiva e, por tanto, xa se lle pasaría esa edificación á Consellería de Educación para destinalo a fins educativos, algo que en Ribeira, como vostedes ben saben, é algo necesario, esa falta de espazo que ten o colexio grupo. Grupos que desexen intervir? Polo Partido Socialista, señor Suárez. Ben, con esta aprobación definitiva, os alumnos do grupo van a poder
empezar a contar con as instalacións un pouco máis actualizadas. Actualmente estánse dando pola cantidad de nenos que hai desdobres dentro das aulas, estánse tendo que reducir determinados tipos de servicios. Se me comentou que, bueno, que a biblioteca sería un lugar idóneo para levála a cabo nesa nova instalación. Bueno, esta instalación tería que adaptarse un pouco, pero, bueno, en esencia, a colocación dun ascensor e que a revisión das tellas poderían comenzar a ter algún tipo de uso dentro do espacio. Todos os alumnos deste centro, repito, é unha necesidade con urxencia, polo tanto, esperemos que a Xunta de Galicia a maior premura teña o edificio acondicionado. Nada máis, vamos a votar a favor. Grazas. Polo Partido da Ordenación Independente, señora Pouso, ten a palabra. Grazas. Estamos dando un paso máis adiante en esa cesión desa parcela e a finalidade é precisamente que, sendo coñecedores desa falta de espacio que ten o Colexio Municipal do Grupo, que é un colexio dentro do término municipal que ten máis, digamos, que número de alumnos, e ve realmente unha necesidade de espacio para ampliación e poñer novas salas operativas para atender debidamente a eses nenos. Esperamos tamén que, así como dentro do Concello se dá ese paso adiante e se solicitou en numerosas ocasións da Consellería, que actúen e que fagan esas melloras, esa ampliación de espacios tan necesario para o colexio máis céntrico de Ribeira. Mais nada, moitas gracias. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, por fin, este último trámite para acceder á Xunta de Galicia, o espazo da antigua comisaría se veu a pleno, foi aprobado por todos os grupos coincidimos en que era unha reivindicación de moitos anos e, ademais, moi necesaria. O Colexio Grupo é o colexio que está máis masificado de todo o Concello, ten un número un alumnado moi grande para esos espacios que teñen, e entonces este edificio sería un apoio para poder facer desdobles, máis aulas, e que as aulas non estuveran tan masificados. Concretamente, o señor alcalde máis eu tuvimos unha reunión na Consellería fai mes e medio, ademais, e lle instamos que no momento que estuvera toda a documentación, que este creo que é o último trámite, agilizaran o máximo posible, porque o problema do grupo non é para dentro dun ano ou de dous, entonces que se intentaran facer as obras o antes posible. Sen máis, esperemos que si siga adiante, porque é urxente que o grupo teña esos espacios para uso do seu alumnado. Señora Rivadulla, que anda do Partido Popular. Señora Pérez, ten a palabra. Grazas. Boas tardes a todos. Ben, como no anterior pleno do 29 de abril, o Partido Popular apoia e alegrase enormemente desta posta a disposición da antiga comisaría en favor da Consellería de Educación. En primeiro lugar, porque vai resultar nunha mellora sustancial para o Colexio Grupo e todos os usuarios do mesmo, tanto alumnos como docentes. Unha mellora que necesitan con urxencia, xa que levan sufrindo unha situación moi precaria en canto a espazos, tanto no que se refire ás aulas, pero tamén como a zona de patio. E este expediente consolida o paso previo para o comezo dos cambios demandados, polo que esperamos se manteñan constantes nos avances tramitados. E, en segundo lugar, porque dende o Partido Popular nos comprace saber que todo o traballo que se comezou no verán de 2022, todas as xestións, trámites, reunións, xunto cos traballos do equipo técnico, resulta unha vez máis nun gran paso acadado con este expediente e nunha mellora máis para a poboación ribeirense. Nada máis. Moitas gracias. Grazas, señora Pérez. Ben, pois pasamos á votación deste punto, que sería a posta a disposición da parcela municipal da antiga comisaría a favor da Consellería de Educación. Votos a favor? Unanimidade, moitísimas grazas. O punto 9 é a modificación do regulamento do aparcadoiro do Centenario. Para explicar o tema, paso a palabra á Conselleira de Facenda, a señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Ben, estamos neste punto. Traemos a modificación do regulamento do funcionamento do parking do Centenario.
E certo é que é un regulamento recientemente aprobado e que todavía estamos ca posta en marcha. Como saben vostedes, vimos de asinar e formalizar ese contrato ca empresa que se vai a encargar do mantenimento da conserxería desa instalación do aparcadoiro do Centenario. Unha instalación que leva causado moitos quebradeiros de cabeza a esta corporación municipal e aos distintos gobernos que tuveron que lidiar con esta incidencia. Ben sabemos que despois dese acordo de recuperar esa instalación nos atopamos con as instalacións en deficiente estado e tal e como lles decía, hai que ir dando pasos adiante e unha vez formalizado e asinado ese contrato está previsto que empece a funcionar a nova empresa o día 1 de agosto. Ben, cando se ven os fallos dos regulamentos é cando un vai inmediatamente a poñelo en marcha e que non se atopamos, pois atopámonos ca incidencia que, dende logo, pode causar serios problemas aos veciños, sobre todo aqueles que carecen de coñecementos para coñecementos digitales ou que descoñecen o manexo de aplicacións informáticas. Establecíase neste regulamento solamente a tramitación, a posibilidade de tramitar estos expedientes, tanto de solicitud como de comunicación con calquer aproveitamento dese parking. Establecíase unha comunicación única, exclusivamente de xeito electrónico. Tal foi así que cando vimos a negativa a que os cidadáns puidesen facer esa presentación vía, digamos que personalizada a través daqui do rexistro do Concello, nos encontramos con que tiñamos un problema e que había que modificar ese regulamento para facilitar esa tramitación aos cidadáns. O único que estamos facendo é modificando ese artigo que establecía esa obriga de comunicarse electrónicamente co Concello e deixando simplemente establecida esa obriga para todas aquelas entidades que así o establece a Lei 39/2015 de procedimento administrativo común, é dicir, serán todas as mercantiles ou persoas xurídicas as que veñan obrigadas a facer esa relación, ese xeito de relacionarse ca administración de xeito electrónico, pero podendo as persoas físicas facelo de xeito personal. Recordar tamén que sabemos que hai unha voz social, incluso unha asociación creada por personas que teñen eses problemas de coñecementos digitais e que teñen eses problemas de manexos informáticos e que están reclamando, digamos que unha atención máis personalizada. Pois a misión que temos aquí non é outra máis que facilitarlle esa atención aos cidadáns que así o demanden e que así realmente o precisen. Por outra parte, estamos aprobando aquí tamén eses modelos tanto de contrato como de solicitud de abonos, e aí se establece, bueno, pues todo o que se recollía nese reglamento e nesa ordenanza fiscal das distintas modalidades de abono que se contemplan. Sabemos que vai haber esa opción para abonados anuales, para abonados mensuais, para abonos que vayan de luns a venres, para abonos de 12 horas, é dicir, pretendemos establecer un abanico de posibilidades con precios moi asequibles para todas aquelas persoas que se vexan obrigadas a facer un uso prácticamente diario de esa instalación. Animar a aqueles cidadáns a que bueno, pois que en vez de estar dando voltas por Ribeira, que estes días ademais realmente que se fai moi complicado, pois animalos a utilizar esta instalación, dado que é unha instalación ademais que está con uns precios establecidos e aprobados moi asequibles, xa que o propósito que temos do Concello é que se faga un uso intensivo desta instalación e favorecer que a xente que veña a Ribeira a facer as súas xestións, a facer as súas compras ou a pasar eses momentos de lecer
facer que non teña problema que o seu vehículo non sea un obstáculo. Gustaríanos ter mellor transporte público, pero todos sabemos en estes momentos que o transporte público ten unhas serias deficiencias no seu funcionamento e, polo tanto, sobre todo as persoas que veñen das distintas parroquias do municipio, non lles queda máis remedio, na maior parte dos casos, que de tirar do vehículo particular e, polo tanto, é preciso que teñan, cando cheguen a Ribeira, eses sitios para aparcalos. Comentar tamén e facerlle incidencia ao señor secretario que aquí dentro de estes modelos que estamos aprobando no modelo de contrato de aparcamento, nas franxas horarias donde se refiro de 12 horas a semana que pon completa e establece de 19:45 a 7:45, o orden sería de 7:45 a 19:45. E donde pon de 21:30 a 9:30 sería de 9:30 a 21:30. Establecemos, como lles decía, unhas franxas horarias que procuren adaptarse tanto a ese personal que traballa no sector do comercio, que ten uns horarios de apertura pois a partir das 9:30 ou das 10 da mañán, dándolle a posibilidade de que ese abono vaya compute as 12 horas a partir das 9:30 da mañán, e dando, por outra parte, tamén esa flexibilidade horaria para aqueles que teñen que entrar a traballar ás 8 da mañán, pois que tamén teñan esa franxa horaria de poder deixar o coche xa a partir das 8 menos cuarto, podendo optar a eses bonos. Espero que contar co apoio dos membros desta corporación para facer esta modificación, que non ven a ser outra cousa máis que intentar facilitarlle as tramitacións que teñen que facer en relación a este aparcadoiro aos cidadáns do noso municipio. Mas nada, moitas gracias. Grazas. Quenda dos grupos. Partido Socialista, señor Suárez, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, ca modificación puntual que se vai facer agora, vamos a facilitarlle aos veciños a forma de relacionarse ca administración. Ben, é certo que en orixen se aprobou unha forma de interrelación entre a administración e o cidadán que se basa no emprego das novas tecnoloxías. A lei permite que os cidadáns de forma física e individual se relacionen con ela de forma física, non estando obligados a ter que facer este tipo de comunicacións de forma digital, sino, como ben se acaba de decir, os obrigados neste tipo de casos son as empresas. Polo tanto, vaise facilitar, xa que somos conocedores, por exemplo, eu especialmente dentro da miña área de novas tecnoloxías, de que existe unha brecha entre señores e señoras de unha determinada edad que non teñen capacidade para xestionar as tarefas máis básicas a través de ningún tipo de dispositivo digital, e polo tanto sería poñerlles unha barrera e impedirlles poder facer uso desta instalación. Polo tanto, estamos totalmente a favor desta modificación e nos parece non só que vai ser boa, sino que é totalmente necesaria. Nada máis, moitas gracias. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Rivadulla, ten a palabra. Gracias. Ben, esta modificación do regulamento do réxime interno, co cal estamos completamente de acordo, debido á dificultade que teñen algunhas persoas, algúns usuarios e usuarias do parking, para tramitar por medios electrónicos co Concello a xestión de uso das plazas do aparcamento. Modifícase o artigo 12, ampliando a todas as posibilidades que había para xestionar estas plazas, a posibilidade de facer estas xestións a través dunhos formularios estandarizados que se aproban tamén hoxe aquí, que haberá nas oficinas de atención cidadá municipal, pero tamén nas instalaciones do aparcadoiro. Con este trámite cúmplese unha das reivindicaciones do Bloque Nacionalista Galego de remunicipalizar o aparcadoiro de Centenario con unhas modalidades de abono que me permitirán, por unhos precios asequibles, non só deixar o coche ás 24 horas, o sea, en bonos tanto mensuais como anuais, sino tamén deixalo en horarios nocturnos ou diurnos de 12 horas, según as necesidades da ciudadanía,
por unhos precios económicos. Tamén hai posibilidades de bonos de fin de semana ou incluso bonos de días laborables sin o fin de semana. É unha das grandes reivindicaciones da ciudadanía ribeirense é que o parking abra os fins de semana, sobre todo os sábados ás tardes e algúns domingos, sobre todo si agora con as actividades que pode haber ao lado no auditorio. E todo isto por unhos precios moi asequibles. Esperemos que, aunque sea unha pequena solución para o problema do aparcamento en Ribeira, axude a resolver de alguna maneira o grande problema que temos a veces de aparcamento. Nada máis. Moitas gracias, señora Rivadulla. Quendo do Partido Popular, señor San Pedro, ten a palabra. Gracias. Ben, pois, como se decía aquí anteriormente, seguimos dando e vendo como se dan pasos de formiga, diría eu, no referente ao que o aparcadoiro do Centenario, que sempre foi pois un tema importante para o conxunto da corporación, que sempre foi unha reivindicación non só do BNG, como di a señora Rivadulla, creo que foi unha reivindicación unánime de toda esta corporación, pola que o anterior goberno, ademais, traballou moito. Polo tanto, creo que se cumple pois o desexo de moitísima parte da veciñanza, efectivamente, de poder acceder, de ter un acceso, de darlle solución ao problema do aparcamento, pero, dende logo, eu cando vexo esta proposición, a min se me xurden moitísimas dúbidas, non? E unha vez máis, creo que nesta tónica habitual a que nos ten acostumados, pois, un goberno que, como decía sempre o señor alcalde, pois erixía como goberno da transparencia por antonomasia, pois unha vez máis eu quero volver a denunciar a opacidade que hai con respecto a todo este tema do aparcamento, non? Eu creo que hai suficientes temas de importancia neste concello, creo que un concello como de Ribeira ten temas importantísimos, dende o aparcadoiro ata o polígono, que é outro dos temas que se vai a falar hoxe aquí, e son temas dos que non se nos dá absolutamente nada de información. Eu revisaba hoxe o correo e, se non me falla a memoria, a última xunta de voceiros fíxose no mes de febreiro. O sea, que non hai explicacións para o grupo mayoritario desta corporación e para a oposición dende o mes de febreiro de temas como este. Non sabemos en que estado se atopa o que é ese rescate do aparcadoiro. Non sabemos se está cumprida pois esa resolución judicial que nos chega por terceiros de que existe e de que se lle daba un mes para poder cumplila. Eu escoito por parte da señora Pouso agora de que se vai a cambiar pois este sistema a partir do día 1 de agosto, pero eu me pregunto entonces, pois, como se vai a facer todo a partir do 1 de agosto? Quen vai a xestionar isto? A onde van a ir a parar os cartos? Van a seguir indo a parar a unha empresa concesionaria que non é o Concello? Todas esas cousas somos absolutamente descoñecedores do que está pasando neste Concello. Me parece un tema suficientemente importante como para que teña que vir a pedir explicacións aquí e non se nos den, porque tamén creo que era un tema que na anterior legislatura se daban periódicamente explicacións sobre como estaban os trámites do aparcadoiro. E falo do rescate porque entendo que se vai a coller unha infraestructura, si se vai a xestionar, si vai a haber xente que está a través dese contrato de conserxería, que supoño que van a cobrar. Eu sigo preguntándome se esa infraestructura é nosa, porque eu entendo que se houve un rescate, o ten que acordar o precio pleno, ou eso, ou que lle debemos cartos á empresa, ou que non lo regalaron, ou a min gustaríame, efectivamente, pois coñecer un pouco máis todos eses trámites importantes que se fan en temas de vital importancia, como digo, para o Concello de Ribeira. Eu quero pensar que se cumpliron pois con esas peticións do xuzgado. De logo, eu quero pensar que a partir do día 1 de agosto as cousas se van a facer de xeito absolutamente transparente. Me parece moi ben, obviamente, que se modifique esta ordenanza, que se vaya a facilitar pois todos esos trámites que, como decía o señor Suárez Puerta, coñecemos pois os problemas que ten a brecha digital para gran parte da poboación. De logo que hai que facilitar, porque é verdade que moita xente nos para na rúa, nos pregunta que como se vai a poder solicitar unha praza, que como se pode facer un contrato, etcétera, etcétera. Creo que temos que facilitarlle a xente pois o máximo posible acceder a este servicio. Pero insisto
en que, dende logo, me parece unha total opacidade o que está pasando con respecto a todo o tema do aparcadoiro do Centenario, e por iso me gusta, pois, hoxe pedir aquí explicacións públicamente. Tamén é verdade que, o decía a señora Rivadulla, hai necesidade de que o aparcadoiro se abra 24/7, porque xa no mes de xaneiro, cando entraban pois esas novas tarifas en vigor, se decía que na primavera empezaríamos a funcionar, a ver se é verdade que a partir deste día, como din, 1 de agosto, empezamos a ter pois ese servizo xa a tempo completo. Pouco máis que decir, eu agardo que todo isto se nos aclare hoxe, porque a verdade é que, insisto, me parece que é un tema que debemos coñecer todos, sempre demos explicacións sobre isto e merecemos tamén telas como parte pois que representamos a gran parte da veciñanza e por suposto que apelo a esa transparencia, señor alcalde, non son neste tema, como digo ahora mesmo, sino en todos os temas que son de grande importancia para o Concello de Ribeira. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señora San Pedro. Ben, a min sorpréndeme a verdade que diga que este goberno é opaco, que non actúa con transparencia, cando en ningún momento, e xa yo dixen en varios plenos, se lle nega a información por parte de ningún técnico. Vostede ou calquera concelleiro ou concelleira do Partido Popular poden pedirlle as explicacións oportunas a calquera técnico. E digo públicamente, non hai ningún tipo de instrucción para que vostedes, na súa calidade... Perdón. Se me deixan intervir, igual lles podo explicar algo. Vostedes, eu explícolle, son concelleiros e concelleiras electas do Pleno da Corporación Municipal do Concello de Ribeira. Por tanto, señora Barreiro, eu xa sei que lle costa moito cando eu falo, pero pídolle respeto para a quenda de palabra, por favor. Vai a respetar a quenda de palabra? Ou vou a ter que chamar a orde? Vale, a ver se é verdade. Vostedes son concelleiros e concelleiras electas do Pleno da Corporación Municipal de Ribeira. Por tanto, saben que teñen unhas obrigas e tamén teñen uns dereitos. Este goberno municipal non está conculcando ningún dos seus dereitos. Teñen acceso a calquera expediente que soliciten aos técnicos municipais e calquera técnico municipal que estea personado para levar o tema da municipalización do aparcadoiro Centenario poderalles informar como está esa situación. En todo caso, que estivemos facendo dende a chegada do goberno, dende este novo goberno, para que ese aparcadoiro sexa accesible e teña unhas boas tarifas? Pois precisamente poñernos a traballar dende o primeiro momento para que a poboación de Ribeira saiba que vai ter un aparcadoiro onde aparcar ou deixar o seu vehículo durante 2 horas pois vale a menos de €1,5, sobre todo se compras o comercio local vas a ter dereito a maiores bonificacións, tamén unhas modalidades de abono que van a cumprir cos requisitos e cas demandas da poboación de Ribeira, tanto sexa para estacionar o vehículo polas noites cando chegan de traballar, como para as persoas que baixan a Ribeira porque teñen que traballar. Creo que son unhas tarifas moi competitivas nas que, xa lle digo, agora mesmo podenas ver aí na modalidade do abono, que poden ser pois, de €35 ao mes por aparcar durante 12 horas diarias calquera día da semana. Evidentemente, eu sei que a vostedes non lles gusta as tarifas que estamos aplicando porque vostedes tiñan unhas tarifas superiores. Sabemos tamén que os trámites do aparcadoiro Centenario pois estámoslos levando adiante en tempo e forma, estamos cumprindo co que nos manda a xudicatura de tomar posesión desa instalación e, por tanto, con esa nova empresa de traballo social, Cicle, que vai a entrar a partir do 1 de agosto, pois veríamos cumpridas calquera tipo de requerimento por parte da xudicatura. Ademais, esa empresa, como vostedes ben saben, é de traballo social, por tanto, estaremos garantindo tamén unha funcionalidade social desa empresa e, evidentemente, os traballadores que están xa traballando subrogaríanse, como non pode ser de outra maneira. Non queremos botalos á rúa porque sabemos que fan moi ben o seu traballo, non? E, por tanto, ademais desta modificación que permite e avanza nesa relación coa administración de maneira facilitar as cousas, non, as persoas que non teñen os coñecementos informáticos oportunos para poder facer a súa conexión coa administración de maneira telemática, pois que poidan facelo.
pero que, ademais diso, estamos traballando en solucionar as humidades que ten ese propio aparcadoiro centenario, impermeabilizando a praza superior, esas cuestións, vostedes xa deberían sabelas, e senón, pois xa llas avanzo eu agora, xa estamos nese proceso de licitación desa reforma da Praza do Centenario para que poidan eliminarse as humidades que hai nese aparcadoiro, porque quero lles lembrar que ata que nos chegamos ese aparcadoiro presentaba moitísimas deficiencias que tivemos que ir solventando. Ademais, xa estamos tamén no proceso de axudicar unhas novas máquinas tanto para o cobro como para o acceso e, por tanto, garantizamos que nun prazo moi curto de tempo vamos a ter un aparcadoiro céntrico, barato e completamente funcional para as necesidades de todos os veciños e veciñas. E, sobre todo, tamén unha necesidade que presentaban os comerciantes para que as persoas non teñan que andar dando voltas por Ribeira buscando onde deixar o coche. Por tanto, este goberno cumpre co que dixo sempre e vostedes, reitérolles, que teñen a porta de calquera técnico municipal a disposición para preguntar o que estimen oportuno. Por tanto, non tendo nada máis que dicir, imos pasar á votación desta modificación do regulamento do centenario. Votos a favor? Sobre? Vale. Votos a favor do regulamento da modificación do aparcadoiro do centenario? Aprobado por unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto 10º, que é a convalidación do decreto da alcaldía, onde se prorroga o contrato denominado de servizos de operación e mantemento dos sistemas de saneamento en alto e depuración asociados a Edar de Couso e Edar de Corrubedo. Ben, como teñen obra nos documentos do expediente, saben que o contrato do saneamento vencería o vindeiro ano. Por tanto, imos facer unha prórroga dun ano no seu conxunto, porque estamos facendo neste momento un estudo sobre a posibilidade da municipalización ou non dese servizo, non? Como vostedes ben saben, houve varios grupos aquí na Corporación Municipal anterior que reiteraban a necesidade de facer un estudo que permita avaliar se é idóneo facer un uso integral da auga de maneira municipal ou ben volvelo a sacar en concesión e, por tanto, ese estudo que xa se está facendo precisa dun tempo que os técnicos necesitan examinar tanto a rede, ver que investimentos deberíamos realizar na propia rede de saneamento tamén das propias edares e, por tanto, necesitamos con iso ter un ano máis, non? Por tanto, iso é o obxecto de que hoxe se extraia a convalidación este decreto asinado no seu día por decreto da alcaldía. Grupos que desexen intervir teñen agora a súa quenda. Polo Partido Socialista, señor Suárez, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, como xa se dixo en outros plenos, a posición do noso grupo aboga pola municipalización deste tipo de servizos. Polo tanto, estamos á espera da finalización do estudo que se está facendo para a municipalización de todo tipo de servicios, en este caso do auga. Neste momento vamos a absternos a fin de que poda salir adiante esta votación, pero na próxima, se non se cumpliría este término, a posición sería negativa. Nada máis, moitas gracias. Suárez, quenda do Partido Barbanza Independente, ten a palabra. Señora Pouso. Vamos a apoiar, como non pode ser de outra maneira, a ampliación e esta prórroga deste contrato, pero ben sabemos que dentro do Partido Barbanza Independiente sempre fomos moi críticos con esa taxa que se establecía polo servicio de saneamento. Evidentemente, o precio da taxa que están a pagar os veciños vai vinculado íntimamente co prezo que teñamos do contrato deste mantenimento e desta conservación e funcionamento da instalación das depuradoras e do saneamento. É, polo tanto, necesario facer eso que tantas veces estábamos demandando, chegar á realización dese estudo do ciclo integral da agua, é dicir, da agua dende que se obtén, desde que nos sale cando abrimos o grifo ata que acaba, digamos, que nesa depuradora
as aguas residuais, é dicir, facer un custe total. Tamén botamos en falta o compromiso por parte da Xunta de Galicia, que está cobrando a través dos concellos que son os encargados ou somos os encargados de recaudar ese canon da auga que vai íntegramente, que yo recaudamos e yo poñemos nas arcas comunitarias, en este caso da Comunidade Autónoma Galega que pertenecemos, limpo esponxado. E logo nos encontramos que temos en numerosos casos de problemas das redes de abastecemento e tanto de abastecemento como de depuración. Non vemos ese compromiso da Xunta por o interés de abaratar ese canon da auga. Temos o caso aquí en Ribeira sangrante, que nesa agua que suministra o Concello a toda a área portuaria, que pasa íntegramente dende que vostedes, os do Partido Popular, se impulsou esa obra da remodelación dese despaseo das Carolinas, entra toda a auga de Portos por un contador único. Temos un recolleito na ordenanza municipal, establecese unha bonificación para esas industrias como son do xeo. Bueno, pois a entidade portuaria está facendo negocio ca auga e está cobrándolle a auga aos usuarios portuarios máis cara que as tarifas da auga municipais que temos en Ribeira. Por lo tanto, eu creo que vai sendo hora de que nesta corporación os do Grupo do Partido Popular que teñen forza a nivel do seu partido dentro dese goberno da Xunta de Galicia empecen a exixir os dereitos dos usuarios desa agua que entra dentro do espazo portuario e que Portos de Galicia ya cobra unhas tarifas máis altas do que ya está cobrando o Concello. Nos por a nosa parte seguiremos traballando, seguiremos, como lle decía anteriormente, insistindo en que sala adiante ese estudio do ciclo integral da auga, pero xa que Galicia é o país dos ríos, e xa que Galicia ten esa riqueza natural que auga, sí debemos facer un uso responsable, pero sí tamén debe ser a Xunta de Galicia consciente de ter un canon da auga máis asequible para toda a veciñanza, que hoxe en día, entre canon da auga e canon de depuración, supón un pico moi importante dentro desos recibos. Mais nada, moitas gracias. Señora Pouso, que anda do Bloque Nacionalista Galego. Señora Alberte, ten a palabra. Grazas, alcalde. Ben, remítome un pouco as palabras que dixo o alcalde antes, non? Esta prorrogación é debida a que se está facendo ese estudo xa, un estudo que veremos unha vez o teñamos si vai a ser viable ou non realmente municipalizar iso. Como xa dixo a señora Pouso, pois precisamos non apoio e compromiso por parte da Xunta de Galiza para que isto vaya adiante. O informe que se faga pois será presentado ante o grupo da Corporación Municipal, seredes informados e sabedores de todo isto, e aí veremos se realmente é viable ou non, non? Queda aquí tamén un pouquiño constancia de que xa nos dende a oposición avalábamos por ese servizo público da xestión directa, non? E seguimos dende o goberno intentando facer iso. Ben é certo que se ao final non é posible, teremos que recurrir á xestión indirecta, pero nun principio estamos intentando facelo pola xestión directa e imos a ver que tal vai con ese estudo. Nada máis, grazas. Quendo do Partido Popular, señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcalde, moi boas noites a todos e a todas. Traemos hoxe aquí a prórroga do contrato único, non? Por un ano do contrato de servicios e operacións e mantemento de sistemas de saneamento en alto depuración asociados a EDAR de Corrubedo e Ribeira. E, señora Pouso, teño que empezar dicíndolle que non se saia vostede pola tanxente. Como concelleira do ramo que é, de facer números, que aquí o dixo en reiteradas ocasións os veciños e veciñas de Ribeira, e fago o seu traballo. Non lle bote a culpa á Xunta de Galicia. Cíñase ao que hoxe traemos aquí. Tamén lle quería decir ao alcalde que menos mal que vivimos no imperio da lei, porque de alcaldes como vostede, afortunadamente, existen leis como a Lei de Transparencia e Bo Goberno e outra serie de leis que nos podemos acoller responsables públicos como calquer cidadán. Moitísimas gracias pola súa prerrogativa. Pero, bueno,
ceñíndome ao asunto, pois compre facer este asunto unha cronoloxía deste expediente. O 25 de maio do ano 2021 a Comisión Informativa dictaminaba a favor da adxudicación da EDAR. O 31 de maio, como órgano adxudicador, cumprindo, como se indicaban, as normas de contratación, traíase a pleno ese expediente. E cal foi a nosa sorpresa? Que se votaba en contra da proposta favorable dunha mesa de contratación. Aquel votación en contra, que usted, señor alcalde, recordará, porque votou en contra perfectamente, ou debe ter nos seus expedientes, fixo que perdéramos ao redor de 270.000 euros, que era o que se calculaba que teríamos de aforro se se aplicara a adxudicación inmediatamente. E como a empresa adxudicataria á cal hoxe se lle fai esta prórroga, Facsa, veuse na obriga de entrar nun recurso contencioso administrativo, pois presentábase recurso como non podía ser de outra maneira, tal e como di o informe que eu teño ademais aquí, que está na páxina 2 do informe de alcaldía, daquele entonces firmado polo señor secretario xe aquí presente, no seu punto 9 decía: ante o devandito acordo pola entidade Facsa, interponse o en tempo e forma un recurso especial en materia de contratación, considerando que o acordo plenario de data de 31 de maio de 2021 non se asusta ao dereito ao carecer de motivación técnica e xurídica da decisión estar soportado exclusivamente nos criterios de orientación política do voto que adotaron os distintos grupos municipais da corporación. Pois ben, non debía ser tan malo ese expediente se se trae aquí. Se nos din que están facendo un estudio da auga, levan un ano no goberno, teñen 7 dedicacións exclusivas, non tuveron tempo suficiente para facer esos números. Ou é que non era tan malo esta prórroga? Non debía ser tan mala, verdad? Os seus caprichos políticos de entonces traéronnos aos veciños e veciñas de Ribeira uns custes nos seus bolsillos do que acabo de decir, de casi 300.000 euros. E mire, ese impacto de case 300.000 euros que vostedes propiciaron co seu voto en contra e, ademais, en contra dunha decisión tomada pola mesa de contratación, vostede, señor alcalde, que hoxe está sentado aí, alcalde, eu pregúntelle, vostede votaría agora mesmo donde está sentado en contra do criterio dunha mesa de contratación a día de hoxe, dentro do que son as súas competencias? Faría a día de hoxe? Que sepan que nós non vamos a incurrir nesa irresponsabilidade, vamos a votar a favor deste expediente. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Ben, vostede debe ter a memoria un pouco distorsionada do que pasou naquel momento do ano 2021, onde se estableceu a data de inicio desa prórroga. E como lle dicían antes os compañeiros de goberno, nos alegamos esa adxudicación. Eu acórdome naquel momento que como grupo político fixemos unha alegación para reducir aquilo que denominamos tarifazo, supoño que se lembrarán, porque todos os veciños e veciñas de Ribeira se seguen lembrando de que o saneamento pois é unha situación que lles toca moi de cheo nos seus petos e nas súas economías familiares. Evidentemente, nos abogamos por outro modelo de xestión que sexa máis económico para as economías familiares e que teña unha prestación técnica de calidade. Evidentemente, para facer iso necesítanse estudos técnicos, porque evidentemente, vostede tamén o sabe, un estudo técnico dunha envergadura para analizar o saneamento completo de todo o Concello de Ribeira, incluído tamén a dotación de auga potable, como lle decía a señora Pouso, non é algo que se faga nunha semana, nin nun mes, vostede sábeo. Por tanto, os técnicos que están facendo ese traballo, creo que non podemos dubidar deles. Son profesionais en materia de augas e eles teránnos que dicir se esa municipalización vai a redundar nunha mellora da economía para os veciños e das veciñas e, por tanto, leválo adiante, ou se o nivel de investimento que imos ter que facer vai aínda prexudicar máis aos petos das familias e, por tanto, non poderemos leválo adiante nos termos que nos tería gustado para evitar ese dano ás familias. O que nós non íbamos facer nunca é aprobar
esas tarifas sen consenso, como vostedes fixeron no seu día, onde nós presentamos alegacións no seu momento, e grazas a esas alegacións que eu mesmo naquel momento negociara co señor Ruiz como alcalde, permitiron reduccións importantes desa tarifa a todos os veciños de maneira xeral, especialmente aquelas familias vulnerables, onde se estableceron novos tramos de bonificacións e onde hoxe en día hai moitas familias que desfrutan de menor tarifa no imposto do saneamento grazas a aquelas alegacións presentadas por min mesmo como concelleiro da oposición. Por tanto, claro que estamos facendo ben o noso traballo e claro que facemos o traballo en beneficio da veciñanza de Ribeira. E se isto hoxe se trae a pleno é porque queremos facer as cousas ben, con estudios técnicos rigorosos que nos permitan tomar unha decisión axeitada, sen premuras e que supoñan un beneficio social para a poboación de Ribeira. Eu agradezo, en todo caso, que vote a favor desa prórroga, basicamente tamén porque está no contrato que vostedes asinaron no seu día e, por tanto, é unha cuestión lóxica, non? Pasamos, entón, a votar a convalidación deste decreto de alcaldía para a ampliación por parte dun ano dos servizos de operación de mantemento para os sistemas de saneamento en Alto e depuración asociados a Edar de Couso e Edar de Corrubedo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por 19 votos a favor e unha abstención. O punto 11 é a adhesión á central de contratación creada pola FEGAMP e a adhesión ao contrato centralizado dos servizos postais e telegráficos. Aí, como verán, hai un convenio que asinou recentemente a Federación Galega de Municipios e Provincias coa Sociedade de Correos e Telégrafos. Basicamente, para resumilo moi moito e que nos poidan entender todas as persoas que nos están vendo, supón adherirse a un convenio marco que mantivo a FEGAMP con Correos para que estes servizos postais ás administracións locais nos poidan ser a un prezo moito máis económico que lle sairía a calquera empresa ou a calquera particular e, por tanto, supón un beneficio para o Concello de Ribeira. En este caso, hoxe traemos esta adhesión para sometela á votación do Pleno. Grupos que desexen intervir? Non? Pois pasaríamos a votar directamente. Sí, perdón, señora Barreiro, ten a palabra. Sí, perdón. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois traenos hoxe a este pleno que ben dixo o alcalde un acordo marco da FEGAM para a adhesión dun contrato centralizado de servicios postais e telegráficos. E nos, bueno, para que aqueles que nos estén escoitando na casa gustaríanos saber cal sería o aforro que ven derivado da adhesión a este convenio. Nos estamos a favor da optimización dos custes postais, pero tamén lle recordamos que existen melloras na administración electrónica, nas novas tecnoloxías e na innovación como melloras para servicios públicos á cidadanía. E como ben decía o señor Suárez Puerta, pois en aras a cumprir coa transparencia e o goberno, pois que se faga o cumplimento da Lei 1 de 2016 de transparencia do goberno, cumprir tamén que se faga un custo, se que son moi elevados os custos postais, e que se faga unha racionalización deses custos para ter un menor impacto no medio ambiente e reducir a huella de carbono, reducir papel e todo o que vaya nesa liña, nós pois estamos a favor. O que si observamos é que hai un pequeniño parón dende que vostedes están gobernando no tema das novas tecnoloxías. Por lo tanto, pois tamén lle convidamos a que exploren esas posibilidades para poder reducir tanto os servicios postais como o papel. Por a miña parte, nada máis, moitas gracias. Señora Barreiro. Ben, pois infórmome aquí o interventor que esa cuantificación do aforro vai poder ser determinada no momento en que Correos saque a licitación este programa. Primeiro nós temos que adherir e despois, en base aos concellos que se adhiran, sacarán a licitación e, por tanto, saberemos realmente cal vai ser o custo final. Ben, pois pasamos xa a votación deste punto. Votos a favor da adhesión á central de contratación creada pola FEGAMP e Correos? Unanimidade, grazas. Pasamos ao punto 12, que é a incorporación ao inventario municipal do
do equipamento escénico do auditorio, dou a palabra á Conselleira de Cultura para que poida explicar o tema. Señora Berta, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, pois este punto trata esa equipación, non? Ese pon en valor eses bens que temos no novo auditorio. Sabedes que é un equipamento escénico de primeira calidade, de moito valor económico, non? Estamos falando de 376.000 euros aproximadamente, co cal, pois o único que facemos neste punto é aprobar que van a estar rexistrados, van a quedar aí na propiedade dos bens do Concello, porque o vemos extremadamente necesario. Supoño que estarán de acordo connosco. Nada máis, moitas grazas. Que desexen intervir? Non? Pois... non? Sí, pola quenda do Partido Barbanza Independente, señora Pouso. Ben, estamos a modificar, a facer outra modificación puntual dese inventario recollendo todo este equipamento que formou parte, co que se equipou ese auditorio municipal. Dita obriga de facelo inmediato unha vez que se fai a recepción do material, ben establecido en ese convenio que se firmou no seu día de colaboración ca Diputación, pola que se comprometía a Diputación a aportar, bueno, pois esos 300.000 euros, creo recordar. O inventario, como xa lle teño dito en máis ocasións, é un documento vivo que pode estar sometido a esas informacións en calquera momento puntual, pero en este caso ven derivado dese cumprimento das cláusulas establecidos nese contrato ca Diputación Provincial e, dende logo, que será conveniente en facer as modificacións, digamos que unha vez que xa teñamos todo o volumen de todas esas parcelas que se foron adquirindo últimamente polo Concello, como vostedes saben, que aposta traballando nesa posta en marcha desa impulsión de novas instalacións e deses terrenos de polígono industrial que foi adquirindo o Concello últimamente. Non máis nada, moitas gracias. Pouso, do Partido Popular, señora San Pedro. Ben, pois efectivamente este documento vivo que hoxe recolle pois o que é ese equipamento escénico que bueno, me alegro de que a Conselleira de Cultura pois faga esa mención a que é de gran calidade, que é pois un dos mellores equipamentos, me decían outro día os técnicos que hai, pois creo recordar que me dixeron en todo o país. Dende logo con eso pois queremos tamén poñer en valor o traballo que se fixo para conseguir pois ese convenio coa Diputación da Coruña de 300.000 euros, e que en aqueles momentos pois moita xente presente neste pleno e non presente nestes momentos, pois poñía en dúbida que fose un equipamento axeitado, que fose a estar pois á altura do que merecían e do que costaba para disfrute dos ribeirenses. Por lo tanto, hoxe me alegro de que entre a formar parte pois deste inventario e que máis podamos decir, pois creo que coa boca ben grande, que é un bo equipamento, que funciona de maravilla e que dá gusto, dende logo, pois ir ao novo auditorio, disfrutar del e ver que ese equipamento pois está á altura do que merecen os ribeirenses. Nada máis, moitas gracias. Señora San Pedro. Ben, pois xa pasamos á votación deste punto, que é incorporar o equipamento escénico do auditorio ao inventario municipal. Votos a favor? Grazas, aprobado por unanimidade. E pasamos ao punto 13, que é o proxecto de urbanización do novo polígono industrial de Ribeira. Teñen na documentación que se lles facilitou toda a documentación, non, e todos os trámites que hoxe traemos a este pleno da corporación. O que hoxe imos aprobar, para que calquera persoa que nos estea escoitando poida comprendelo de maneira moi sinxela, é aprobar un texto refundido onde englobamos o proxecto de urbanización, incluindo xa todos os aspectos técnicos que se nos condicionaron por parte da Deputación da Coruña. Neste caso era a rasante dunhas glorietas, o peralte, o estacionamento dunha rotonda, que conta tamén co seu visto bo, xa ese proxecto de urbanización definitivo, que nos remitiron ese informe favorable o día 12 de xuño. Aprobamos tamén neste pleno a prospección arqueolóxica, que ten tamén o informe favorable do Servizo de Patrimonio da Xunta de Galiza,
e ten ese informe de prospección arqueolóxica pois as directrices e as medidas de protección que van ter que ser tomadas o no día que empecen as obras para protexer os elementos patrimoniais cos que contamos na zona, non? Ese informe de patrimonio foi recibido no Concello de Ribeira o 9 de xullo e dende o punto de vista urbanístico, hoxe, con esta aprobación, pecharíamos todo ese ciclo no ámbito urbanístico. Evidentemente, quedarían algúns flecos por parte do ámbito de patrimonio, onde o rexistro da propiedade ten que facer o rexistro desas últimas parcelas, e ademais hai que ter en cuestión unha cousa fundamental neste momento, que é a procura dunha financiación axeitada para que ese polígono industrial de Ribeira poida ser unha realidade. A verdade é que no tempo que levamos de goberno estiveronse facendo importantes actuacións, non? Nese sentido, estivemos facendo os trámites de expropiación definitiva, aprobamos o proxecto de urbanización, sacamos o novo proxecto de urbanización conforme atendemos eses requirimentos tanto de patrimonio como da Deputación da Coruña, resolvémolos en tempo e forma e tamén pagamos as expropiacións definitivas ao longo deste semestre, do primeiro semestre do 2024. Por tanto, agora estamos xa co último procedimento burocrático para pechar o proxecto de urbanización e, por tanto, despois seguir avanzando na financiación e, por tanto, xa os pasos previos á licitación dese proxecto de polígono industrial que é tan necesario para Ribeira e que é unha prioridade para todos os membros desta corporación municipal. Grupos que desexen intervir? Señor Suárez, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, con pasos de formiga, pero pouco a pouco, vamos avanzando pouco a pouco no obxectivo que é acadar que Ribeira teña un novo polígono. Ben, non sin trabas, poderíamos resaltar algunha, podría ser pois eso, houve que facer modificacións porque, por exemplo, estaban planificadas entradas e saídas dentro das rotondas, cousa que nos dixo a Diputación, os técnicos, que non era viable legalmente facer ese proxecto, por tanto, houve que modificalo. Estuvemos á espera de resolución por parte de Patrimonio de determinados tipos de informes. Nos encontramos con que sorprendentemente había dúas parcelas que forman parte do polígono industrial que non están dentro do termo municipal de Ribeira, sino que están en Puebla. Entonces, bueno, como Concello non podemos levar a cabo unha adquisición máis que polo medio dunha compra ou que o leve a cabo algunha outra administración, polo tanto estamos solventando ese tipo de problemas. Pero temos o problema máis grande, que agora mesmo o Concello ten un nivel de endeudamento que xa é coñecido, pero que unha vez se acometa, si se fai esta obra exclusivamente por parte do Concello, nos vamos a encontrar que vamos a superar porcentualmente o 70% en un segurísimo, un 100% tamén, por tanto, incluso nos encontraríamos que a intervención por parte do Estado. O Concello de Ribeira e, sobre todo, o Goberno, entendo que toda a corporación ten que velar por defender os intereses de todos os cidadáns e non podemos acadar ese nivel de endeudamento. Por lo tanto, esperamos que a administración competente, que é a Xunta de Galiza, aproxime as cantidades necesarias para poder levar a cabo este novo polígono, pois é necesario, pois como decíamos antes en un punto anterior no que celebrábamos, que se realicen unhas obras para poder crear 35 postos de traballo. Un polígono industrial creará bastantes máis, por lo tanto é unha necesidade, é unha urgencia incluso a día de hoxe, porque bueno, as empresas por falta de chan industrial marchan. Entonces solicitamos, reiteramos a necesidade de que a Xunta de Galiza empece a traballar co Concello desa forma poder sacar adiante este proxecto, porque senón vamos a seguir avanzando pouco a pouco e ao final o resultado vai ser que non existe capacidade económica para levar a cabo este proxecto. De forma individualizada, o proxecto en números redondos pode alcanzar os 17-18 millóns de euros, ten necesidades como a de crear un gaseoducto
que, bueno, non é unha construcción típica, o sea, cando se suele hablar de facer gaseoductos sona máis a Rusia ou algún outro tipo de que a Ribeira. Ribeira ten que acometer este tipo de infraestructuras. Si non se consigue esa financiación, se a Xunta de Galicia non comeza a levar a cabo o que é a súa competencia, vamos a chegar a un punto que vai ser un término morto. Nada máis, moitas gracias. Suárez, señor Mariño, ten a palabra polo PBB. Señor alcalde, señores concejales, traemos a este pleno el proyecto de urbanización, como decía usted, señor alcalde, refundido, por decirlo de alguna manera, en el cual le damos el visto bueno a lo que nos presenta la Diputación. Esto viene a colación debido a los temas originados por el enganche de las glorietas por el Peralte, asunto por el cual se hizo una pequeña, digamos, modificación. A la vez traemos también el informe que ha sido enviado a Patrimonio. Hay que decir que también dentro de este largo proceso para desarrollar este polígono industrial también nos lo indican como favorable. Esto viene a significar en global que este Gobierno no está parado, este Gobierno tiene como objetivo primordial y poner todos y cada uno de los medios para que este polígono sea una realidad. Indicar, como decía también anteriormente el alcalde, que pondremos a personal cualificado para controlar todo lo que está protegido. Para información también de los empresarios que nos estén escuchando, por diferentes medios, también me dirijo a ellos, decirles a todos los vecinos y a los empresarios que urbanísticamente, como se dijo anteriormente, el expediente está terminado, dando el visto bueno a lo que decía la Diputación y Patrimonio. En este momento se pueden decir que faltan por inscribir unas pocas parcelas por cuestiones simplemente burocráticas del registro. En algunos casos hubo un recurso y el juez de expropiación nos indicaba un precio más al alza, tema que se recurrirá y de ahí la urgencia en un punto en el día de hoy. Pues bien, una vez abonadas todas las expropiaciones y queden registradas los 250 y tantos mil metros cuadrados de polígonos, señores concejales, ya está todo más cerca. Una vez realizado este trámite, solo nos queda abrir el proceso de licitación, para lo cual, como son todos ustedes conocedores, este concello no puede quedar en una situación insostenible y no se va a consentir. Le pido a todos los grupos políticos que están en este salón, junto con nuestra asociación de empresarios, reunirse con la Xunta de Galicia para desbloquear la situación que se podría generar, todos juntos, y solicitar que la Xunta se involucre también, pidiéndole todos juntos, económicamente en este polígono. De lo contrario, debemos ser realistas a lo que nos abocaría la licitación en solitario. El Concello de Ribeira no puede actuar en solitario como promotor de este polígono. Yo creo que todos juntos, todos los grupos juntos a la Asociación de Empresarios, podemos lograr esas propuestas. Por nuestra parte, por el Partido Balance Independiente, se votará a favor y nada más. Muchas gracias. Señor Mariño, que anda do Bloque Nacionalista Galego. Señora Betanzos, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Boas tardes, veciñas, veciños, concelleiras e concelleiros. No que ao polígono se refiere, decir que para o BNG, igual que para todo este goberno, esta actuación é prioritaria. A falta de chan industrial é moi evidente e crealo é moi necesario para consolidar o tecido industrial que ten Ribeira. E tamén é moi necesario para que a nosa mocidade non teña que emigrar do noso país e podan crear as súas propias empresas. Novas empresas innovadoras e sostibles, nas que podan aproveitar os nosos recursos, xerando novos postos de traballo e un positivo impacto medioambiental. O Concello de Ribeira, como administración promotora do polígono industrial e desde a chegada deste goberno, o seu desarrollo foi fundamental, executando as seguintes actuacións. Leváronse a cabo expropiacións definitivas e respostóuselles as oportunas alegacións que se presentaron. Fixéronse efectivos os pagamentos das expropiacións. Aprobouse inicialmente o proxecto de urbanización e hoxe aprobaremos todo o expediente urbanístico ligado ao polígono industrial, demostrando que se traballa con celeridade para darlle resposta ás necesidades empresariais do pobo. A construción do polígono supón un investimento de 13 millóns de euros, aos que se deben sumar
3,5 millóns que custa a repotenciación da subestación e conexión eléctrica, dotación de agua, saneamento e gas. Solicitouse e concedeuselle ao Concello de Ribeira unha subvención para o reforzo e extensión de redes de distribución eléctrica, insuficiente para o desenvolvemento do polígono. Estas cifras fan que se precise a colaboración de todas as administracións e que se implique para desenvolver este proxecto tan necesario para o noso Concello. Coñecendo que o Concello ten unha débeda de 13 millóns de euros que lle impide desenvolver actuacións como desexaríamos, precisamos que todas as administracións competentes na materia se impliquen e desde a Xunta de Galiza se comprometan a destinar recursos para facer viable este polígono. Actualmente só temos o compromiso da Deputación de A Coruña para mellorar a estrada de acceso que conectará o polígono coa autovía do Barbanza. En canto á Xunta de Galiza, a Administración competente en materia de industria non se manifesta, como desde fai pouco máis dun ano, menospreciando o Goberno de Ribeira e con elo a toda a súa veciñanza. Só esperamos que dende a Xunta continúen analizando a documentación que teñen en riba da mesa desde o mes de marzo e que este silencio non sexa porque a súa intención é non colaborar co polígono de Ribeira. Agardamos que non discriminen o noso Concello e entendan que é unha actuación moi necesaria para que o tecido empresarial creza e poda xerar traballo para o pobo de Ribeira. Hoxe reiteramos a nosa disposición de seguir traballando conxuntamente con todas as administracións para que se fagan investimentos e redunden no beneficio das empresas e veciños e veciñas de Ribeira. Todo isto non sería posible sin a competencia, esforzo e dedicación casi exclusiva do equipo técnico do Concello que interveñen neste proxecto. Moitas grazas. Betanzos, quendo do Partido Popular, ten a palabra o señor Reiriz. Moi boas tardes, señor alcalde e compañeros de corporación. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular creemos que 14 meses despois da súa entrada no Goberno podemos dicir que damos por concluída a fase de cumprimento da normativa urbanística e non foi sen tempo. Un tempo que demostra a súa incapacidade para dirixir conxuntamente un concello de importancia e problemática como o de Ribeira. O polígono industrial é a obra máis importante e prioritaria deste concello e vostedes non parecen querer darse conta diso e cada mes que pasa faise máis difícil a súa execución. Este polígono, lembrámoslle que con compromiso, co consenso e unanimidade desta e da anterior corporación é de iniciativa municipal. E iso require un esforzo orzamentario e de xestión para leválo adiante que vostedes parecen non querer leválo a cabo e se pretenden ir retrasando as cousas. Como di vostede, señor Suárez Puerta, doulle a razón, a pasos de formiga. Felicito, como non pode ser de outra maneira, aos funcionarios e aos técnicos redactores do proxecto, porque eles son os únicos que están a cumprir co seu labor, no que están a dar unha maior seguridade xurídica a todo o expediente. Non podemos dicir o mesmo do equipo de goberno, porque a día de hoxe segue sendo imposible licitar o proxecto pola inacción e deixamento do seu goberno, señor Pérez Barral. Se algo se pode observar do seguimento de toda a tramitación é que non hai unha soa decisión política que axudase a acelerar o proceso, a compasinar actuacións, porque poden ver como desde marzo do 23 sábense as condicións da Diputación ou como os condicionantes de patrimonio son previos ao comezo que non licitación das obras. O procedimento de licitación, ao ser armonizado pola súa cuantía, é necesaria a publicación no Diario da Unión Europea. Concedería o tempo suficiente para tomar esas decisións que vostedes non tomaron na tramitación e acelerar así o proceso. Pero que é peor, a día de hoxe non hai ningún asomo do procedimento orzamentario para ter a financiación necesaria. Nin 14 meses despois teñen a disponibilidade de todos os terreos para poder licitar as obras. Por certo,
Solo súa nula capacidade de xestión e acordo. A día de hoxe teñen abocados o peche a única empresa que estaba xa establecida en ese lugar. Males comenzamos. Para que nos entenda a xente que nos está escoitando, con algunha condición suspensiva relativa ás condicións coa que foi aprobado o ano pasado o proxecto de urbanización, hai meses que xa podería estar licitada a obra. E agora quedanlle meses para poder facelo, por non ter nin o diñeiro necesario, nin tampouco os terreos necesarios para facelo. Perdón. Vostedes erraron en todas as decisións políticas que deberon tomar para que o polígono fose unha prioridade. Deron lentitude ao proceso, o que tamén motivou que nas axudas á repotenciación convocadas pola Xunta só puidesen acceder a 600.000 euros do 1,5 millón que podían alcanzar. Non teñen nin orzamentos do ano 2024, nin tan siquera solicitado o permiso para acceder ao máximo de débeda que nos permita a lei e que sería, en todo caso, temporal e, sobre todo, non teñen as disponibilidade dos terreos, cuestións, ademais, nos que a Asociación de Empresarios están a levar a xestión e o traballo que o Goberno municipal máis dun ano leva sin facer. Vergoña deslle debería dar. Teñen preparado o prego da cláusula técnica e administrativas para poder licitalo? Tampouco sabemos nada. Teñen preparado as cláusulas e pregos para poder acceder ás parcelas? Teñen previsto algunha fórmula para favorecer ao empresario local que é o auténtico valedor deste proxecto? Gustaríanos saber o canto e o como van a facelo. Pensaron en que, compasando os gastos en fases construtivas con ingresos das compras das parcelas, nas mesmas podían levar a cabo as obras sen poñer en risco a boa saúde financiera deste concello? Ou están a pensar en que outras administracións saquenlles deste laberinto que non son capaces de sair? Acabaránlle botando a culpa á Xunta dunha infraestructura 100% municipal. Estaremos atentos. Por certo, estuveron xa nun bipartito e tampouco fixeron. Daquela gobernaban a Xunta. Por responsabilidade vamos a votar, pero xa lle advirto, estamos esperando que nos digan cando pensan licitar o polígono, como pensan financiar, como pensan adxudicar as parcelas, máis claridade e menos puntos propagandísticos como que traen os aquí. En resumidas, como di o señor Suárez Cuerta, paso de formiga. Moitas gracias, sin máis. Grazas, señor Reiriz. Varias cuestións. Eu entendo que vostedes nos teñen que facer oposición como grupo político. Ata aí estamos de acordo, tanto eu como calquera dos concelleiros que estamos no goberno. Agora ben, esa oposición non se pode fundamentar en mentiras, en inexactitudes ou en cuestións que son de mala fe, como por exemplo nos están dicindo que hai unha inacción á mantenta por parte do goberno para retrasar o polígono industrial. Vostede é coñecedor de que un polígono industrial require unha serie de trámites burocráticos, xa sabe que a administración non é áxil, xa de por sí, pero, ademais, facer a modificación dun pexón, dun plan xeral de ordenación municipal, contar con todos os permisos sectoriais e técnicos, pois iso implica un traballo adicional, non só por parte dos técnicos deste concello, a quen eu lle quero agradecer públicamente todo o esforzo que fan para lixeirar ese proxecto, porque saben que para nós é unha prioridade absoluta, non só deste goberno, vostede mesmo dicía, ese polígono industrial está indo adiante co voto favorable de todos os grupos desta corporación municipal e tamén da anterior. Por tanto, neste barco que se chama Polígono Industrial de Ribeira, estamos todos. Os que estamos agora mesmo no goberno e os que están na oposición, como están vostedes. Vostedes tamén forman parte deste barco e vostedes tamén deberían estar preocupados cando a única administración competente en materia industrial non está dicindo nada, pero que non está dicindo nada dende hai meses. E o concelleiro Suárez Puerta e máis eu
xa lle trasladamos toda a documentación, toda, ao Secretario Xeral de Industria, dende marzo, teñen toda a documentación, e pedimos a súa colaboración, porque é indispensable que todas as administracións sumen para este proxecto, porque non é unha cuestión só do Concello de Ribeira. Evidentemente, nós somos os que máis esforzo temos que facer, porque é un polígono industrial de promoción local. Non coñezo moitos concellos que se poñan a facer polígonos industriais. Pero vostede tamén sabe a situación económica do Concello de Ribeira. O Gallá tivéramos unha débeda de 0 millóns e puidéramos destinar 13, que é o que vale o proxecto de urbanización, e financialo íntegramente dentro do Concello. Pero que non podemos destinar 13 millóns de euros para financiar ese proxecto de urbanización de golpe. Por qué? Porque estaríamos poñendo o Concello de Ribeira nunha situación de quebra. Teríamos que intervir. E iso non é lóxico, nin sería responsable por parte dos gobernantes municipais. Porque poñer ao Concello de Ribeira nunha situación de quebra e de intervención por parte de outras administracións, como é a Xunta ou o Estado, supón dicirlle que non absolutamente nada das necesidades que poidan ter os veciños e veciñas de Ribeira nos próximos anos. Que pasa se non rompe o saneamento? Deixámolo roto porque xa non temos financiación para pagalo. Que pasa se temos calquera tipo de incidencia, de mantemento, de investimento necesario porque consigamos outras subvencións e, por tanto, hai que facer unha achega municipal? Renunciamos a eses investimentos? É que eu creo que temos que ser responsables. E vostede falaba tamén desa inacción suposta por parte deste goberno. Vostede mesmo sabe que acabamos de conseguir esa subvención para a repotenciación da subestación eléctrica. Vostedes, cando estaban no goberno, perderon esa subvención. Perdérona, nós conseguímola. E conseguimos máis de 670.000 euros. E vostede sabe que na orde de subvencións da Xunta había pouco máis de 2 millóns de euros. Acaso cree que nos iban a dar moito máis? Para todo Galicia, efectivamente, 2 millóns de euros para todos os concellos do país. Por tanto, é irrisorio pensar que a nos iban a conceder moito máis do que xa nos concederon. Estou contento de conseguir esa subvención. Son 670.000 euros para empezar a repotenciar a subestación de Palmeira que lle vai dar electricidade a ese polígono industrial. E eu teño o meu compromiso, e adquiro hoxe aquí ante todos vostedes, de que vou seguir traballando, igual que todos os membros e concelleiros do goberno, e espero que tamén, igual que todos vostedes, para conseguir cartos para que ese polígono industrial de Ribeira poida ser unha realidade ao menor tempo posible. Pero así como a Deputación da Coruña tamén se mollou e tamén dixo, pois sí, a mellora da estrada corre da nosa conta, eu agardo que tamén dende a Xunta, que xa digo, e volvo a repetir porque é moi importante, que é a única administración que ten as competencias en materia industrial, aínda a día de hoxe, é a única que non manifestou a súa vontade de financiar ese polígono industrial. E iso é algo do que temos falado xa co presidente dos empresarios. E, por tanto, por esa preocupación, eu xa lles digo que mañán mesmo ao presidente da Xunta e a varios conselleiros máis lles vai a chegar unha carta asinada polo alcalde de Ribeira e o presidente da Asociación de Empresarios para pedirlle unha reunión formal na que explicarlle que a axuda económica da Xunta é esencial. E eu agardo que o grupo do Partido Popular, así como vota a favor destes proxectos no Concello de Ribeira, pelexe igual que estamos facendo todos e cada un dos concelleiros do goberno para que Ribeira teña eses cartos que poidan levar adiante un polígono industrial que, como vostede acaba de dicir, e eu concordo con vostede, é moi necesario para asentar empresas, xerar postos de traballo e que non se sigan marchando empresas de Ribeira. E creo que nese barco temos que estar todos. Non os do goberno e vostedes desde a oposición. Non, temos que estar toda a corporación de maneira unánime reclamando ese financiamento para que as empresas de Ribeira teñan un espazo axeitado onde poder instalarse. Eu agardo e espero de verdade que vostedes estean á altura desas circunstancias e que apoien esas iniciativas que imos levar adiante. Pois dito isto, pasamos a votar o punto 13, que é o proxecto de urbanización do novo polígono industrial. Votos a favor? Moitísimas grazas. Apoio unánime da Corporación Municipal a ese proxecto de urbanización do novo polígono industrial. Pasamos á parte
de proposicións e a primeira delas é presentada por don Alejandro Vidal Álvarez sobre melloras nas praias do Concello de Ribeira. Ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. Boas noites a todos e a todas. Leo a continuación a nosa proposición. Ribeira é, dende o ano 2001, municipio declarado de interés turístico de Galicia. Atopámonos encarando a segunda quincena do mes de xullo, un mes de máxima afluencia no noso Concello e por extensión nas nosas praias, onde se atopa, se o permite, se concentran un gran número de veciños e tamén de visitantes. Se é un frecuente o entorno dos Arenais ou mesmo as rúas do municipio, nos últimos días será coñecedor de que unha das queixas que máis nos tradan a veciñanza é o seu malestar pola carencia dos servizos básicos nas nosas praias, tales como os aseos portátiles ou as boias de señalización dos límites, as cales permiten un baño seguro sin correr riscos de acercamento de embarcacións aos areais. Recentemente, no órgano plenario, o señor alcalde manifestaba que a súa renuncia á bandeira azul para a praia de Coroso redundaría nun incremento de servicios para os areais, dos que dispoñemos lonxe de poder causar un prexuízo turístico. Falaba tamén dun aforro económico que redundaría na mellora da calidade de todos eses servicios dos que hoxe nada sabemos. Onde se atopan esas melloras de servicios se xa a mediados do mes de xullo seguen sen prestarse moitos deles? Claro que si podemos ver como a praia de Coroso goza duns aseos permanentes, fixos e que mostran unha estética integrada de acordo ao noso municipio menese. A primeira instalación foi xa implantada co anterior goberno, que, pese a reiteradas negativas da entón a oposición a aprobar unhas contas públicas onde se contaba con partidas para poder instalalos, foi quen de atopar financiación a través de outras administracións para poder comenzar unha implantación que consideramos debe ser progresiva no noso Concello, polo servicio que sempre dan, pero polo que aportan no eido turístico, mellorando a imaxe dos espacios públicos. E foi nesa búsqueda de recursos como deixamos conseguida outra subvención a través da Xunta de Galicia para embelecemento do litoral, co que agora se desfruta de outros 2 aseos a maiores. É así como, unha vez máis, vemos que o señor alcalde predicaba dende a oposición todos os anos, complícaselle estando nun goberno que podería contar cuns orzamentos actualizados porque cunha maioría suficiente para aprobalos. Pero iso é outro capítulo dese falso predicamento. Actualmente non é que melloraran os servicios, senón que ven ser recortados, con un verán que xa está chegando ao seu ecuador, porque despois de revisar todos os areais comprobamos a ausencia de aseos portátiles no Touro, na Área Secada, na Meixida, nos Bosqueiros, en Castiñeiras, no Castro Catía, etc. Compre sinalar que tampouco ningún destes arenais dispón das boias de señalización, como se dispoñían en anos pasados. O que nos leva de novo a ver que neste goberno non é o mesmo predicar que dar trigo. Ou será que para este goberno non é importante a seguridade dos nosos veciños? Por último, engadir que é unha pena ver como as pasarelas de madeira, xuntamos fotos, neste caso de Coroso, teñen que ser sorteadas de conos e cintas policiais en pleno verán, por todos os paseantes que as transitan, que son moitos. E todo isto sendo beneficiarios de un Ribeira Destino Litoral para o impulso ao turismo no municipio, o cal nos proporciona financiación para ser un referente nese eido e debemos saber sacarlle proveito. Despois de todo o exposto, teremos as seguintes propostas. A colocación de aseos portátiles nas praias como servicio prioritario para os usuarios. Implementar de forma progresiva a instalación de aseos de carácter fixo nos areais que máis afluencia. A instalación das boias de señalización nos areais onde o tránsito próximo das embarcacións supoña un perigo para os bañistas. E aplicar un mantemento ás zonas anexas ás praias, facendo as máis limpas e máis accesibles, especialmente na época estival na que xa nos atopamos cando aumenta notablemente a afluencia destes espacios. Moitas gracias, nada máis polo momento. Gracias, señor Vidal. Grupos que desexen intervir. Señor Suárez Cuarta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, vamos a empezar polo máis fácil. A día de hoxe hai 14 baños instalados no Concello de Ribeira, 2 baños para mobilidade reducida que se acaban de poñer ao largo destes días. Falan do PSTD, dos baños que se conseguiron a través de él
Esos baños costan en torno a 30 a 40.000 euros cada un. É certo que se conseguiron na planificación deste proxecto, pero pregúntome por que non propuxeron máis. Ou é que cando estaban no goberno non eran necesarios, agora que están na oposición, sí. O sea, súxeme esa dúda, como mínimo, para saber por que cando vostedes gobernan hai cousas que non son necesarias e cando están na oposición, sí. Fala de a situación dos servicios turísticos. Bueno, en primeiro lugar, os servicios turísticos non son exclusivamente bollas, que por unha rotura de stock e polo Estado, por falta de mantenimento no que se encontraban as que deixaron vostedes, agora mesmo estánse a repoñer, pero non é só en Ribeira, está pasando tamén en outros concellos ao redor en que non hai esas bollas porque hai unha rotura de stock, pero bueno, chegarán en breve. Ben, pero gustaríame facer un exercicio así un pouco de recuperación, por exemplo, do que era Ribeira no ano 2012, no que había 39 vigilantes acuáticos e había 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 playas con bandeira azul. Estaban vostedes no goberno, recén entrado o anterior mandatario. No ano 2016, Ribeira contaba con 0, perdeunas todas de golpe. Non pasou nada, Ribeira seguiu adiante, pero de 8 a 0. Non pasa nada. O importante é que Ribeira teña o nivel turístico que debe ter, que xa lles adianto ahora, que, por exemplo, na oficina de turismo do Concello de Ribeira estáse a dar un maior número de afluencia da que solía ter. E iso é o que realmente importa, non unha cor dunha bandeira colgada nun paseo. Que, de todas formas, o sendeiro azul, que do que forma parte Coroso, mantense. Pero, avanzando tamén nos anos, daquela era concejal de turismo Ramón Doval, se declaraba que había que contratar socorristas y que para que se pudiera solicitar la bandera azul, porque eran conscientes de los problemas que había para tener socorristas. Ustedes el año pasado tenían 9 socorristas. 9. Este año hay 23. La dificultad existe. Todos somos conscientes de que existe una dificultad porque existe una cierta competencia entre los concellos, en los que, según los meses o según los sueldos que evidentemente se le den a los socorristas, deciden optar por un sitio u otro. Pero en el Concello de Ribeira este año optamos por la formación, por llevar a cabo cursos de formación, tanto de forma privada como de forma pública, y conseguimos aumentar el número de socorristas, cosa que me parece algo de lo que podemos estar orgullosos como concello y una iniciativa a mantener en los años. Sí, se hablaba también del estado de las playas. Bueno, esto es del año 2022, en la que el anterior alcalde declaraba que, bueno, que habría que desbrozar Coroso, porque de lo contrario la gente va a tener que ponerse en colchonetas sobre el mar, ya que no iba a ser viable que la gente se pusiese en la playa de la cantidad de hierba que había. Lo decía el propio alcalde, no es que lo dijera la oposición. Entonces, exigencias desde la oposición es fácil hacerlas, pero ustedes tenían la misma situación que tenemos nosotros casi en esencia. Lo único que nosotros hemos aumentado el número de socorristas de 9 a 23, todos acuáticos, que por cierto, antes había una suerte de figura un tanto extraña cuando llegamos y la descubrimos, que era el socorrista de tierra. No sé si ustedes son conocedores de esta situación, en la que hay un señor en una caseta de socorrismo que no puede auxiliar a nadie en el mar porque no está calificado para ello. Tiene que esperar en la caseta a que el ahogado salga por su propio pie y atenderlo. Esta situación ya no se da gracias a que hemos creado este tipo de formación. Bueno, como le decía, no solo son boyas y baños la forma de crear contenido turístico. Hemos creado rutas, como por ejemplo se ha hecho una de mitos y leyendas con Toñito de Poi. Se han agotado todas las entradas, no hay actualmente ninguna. Se van a sacar otras 3 ahora mismo para que los turistas que vengan a Ribeira tengan actividades a las que poder venir, en las que se va a ensalzar tanto la historia como la conserva, como la inmigración de Ribeira, porque nos parece que Ribeira tiene mucho que ofrecer y mucho que aportar a aquellos que vienen. Señor Suárez. Ahora mismo, señor alcalde, se han aumentado las fiestas gastronómicas,
que, sin ir más lejos, este fin de semana se ha colaborado con el CIAE de Ribeira para que se ponga una carpa y llevar a cabo por primera vez unas actividades gastronómicas. Por cierto, a algún empresario no le parecía muy bien que el CIAE de Ribeira lleve a cabo esta actividad. Habrá que plantearse el por qué. No termino de entender por qué un club de fútbol tiene que pedirle permiso a algún empresario para poder hacer esto. Hemos puesto, por ejemplo, también un catamarán para más de 300 personas para la procesión del Carmen, cosa que no se había hecho nunca. O sea, se están llevando a cabo actuaciones y servicios distintos. Pero bueno, ustedes están muy preocupados por una bandera azul. Ya le digo, no se preocupe, porque los servicios son los mismos, se han llevado a más. Y si lo que querían era más servicios, podían haberlos incluido en el PSTD. Un apunte más, señor alcalde, ya termino ahora. En el panfleto, no sé cómo referirme a él, que publica el Partido Popular, reconozco que lo leo asiduamente, hablan del PSTD, pero están equivocados, porque lo llaman herdanza, pero la resolución del 26 de diciembre es del embellecimiento litoral gallego, se acaba de resolver hace poco y se acaba de licitar, no es parte del PSTD. Es una subvención que se ha solicitado ahora. Grazas, señor Suárez. Bueno, pero desde logo no era herdanza. Nada. Grazas, señor Suárez, rematou o seu tempo. Quen dá do Partido Barbanza Independente? Señora Redondo, ten a palabra. Boas tardes a todos e a todas. En primer lugar, agradecer a Rubén Lijó a súa dedicación como conselleiro e desearlle o mellor nesta nova etapa. Bueno, un día máis, señor Vidal. O primeiro que lle vou dicir é que non vou a tolerar que insinúe que a este equipo de goberno non lle interesa a seguridade dos nosos veciños, cando para nós é unha prioridade absoluta. Eso xa non só como concelleira, sino xa como persoa. Creo que igual que para vostedes foi cando foron membros da corporación tamén sería prioritario, pois para nós tamén o é. En primer lugar, quero dicir que hai en 3 playas colocadas bollas. Faltan 20 e 60 metros de cabo, porque todas estas foron renovadas, xa que lle vou explicar o porqué. Porque as que anteriormente estaban instaladas estaban deterioradas, non, o seguinte, e aparte non cumplían ca normativa vixente, polo tanto eran ilegais. Por este motivo se solicitaron unhas novas no mes de abril. Sin embargo, a empresa que fai estas boias demorouse porque o material non foi chegado a tempo. E aínda así, as últimas foron entregadas este venres, estánse montando e ao largo desta semana da siguiente serán colocadas. Son boias que cumplen a normativa, que son totalmente novas, e que esta problemática non só lle afectou ao Concello de Ribeira, sino poden preguntar en outros axuntamentos que tamén lle pasou o mesmo. Tamén lle podo garantizar que o servicio de limpieza nas praias por parte de Urbaser, que desde aquí agradezolle todo que están traballando arreo por este Concello, aumentouse nas praias. Polo tanto, a limpeza nas praias está aumentada. Tamén se aumentou o servicio de socorrismo, como ben dixía o señor Suárez Puerta. Na actualidade temos 23. Vostedes anteriormente tamén mencionou os que tiñan. O que isto nos permite non é unha cuestión de machito saber quen pon máis e quen pon menos, pero grazas a isto nos permite ter maior playa coberta, en maiores playas atendidas. En canto aos baños, é verdad que se tardaron en colocar, pero isto non sei se están vostedes ao corrente, pero está publicado en tablón de anuncios do Concello. A oferta que tiñamos quedou deserta, polo tanto, houve que esperar un tempo determinado e respetar un plazo. Pero a pesar deste convite, creo que toda a corporación, incluso Nacho, o técnico de Medio Ambiente, que desde aquí lle mando un saludo e doulle as gracias, e que pasen unhas felices vacacións, estuvemos traballando continuamente, chamando a diferentes empresas hasta encontrar a unha. A Cale, en vez de proporcionarnos 16, sí que baixamos o número de baños porque non atopamos a empresa, pasamos a 14. E os cales están instalados nas praias. Pero teño que reconocer que miña abuela sempre me di fai propósito de emenda, Tania,
E de cara ao ano que ven, mellorarei xunto con Nacho, intentaremos mellorar os términos do contrato, mirar en todo o que fallamos e aumentar a asignación presupuestaria para que isto non nos volva a pasar. E con respecto a instalación de baños permanentes, vamos, eso sería el no va más para Ribeira. Pero claro, estou aburrida de decir pleno tras pleno, pleno tras pleno, que, a ver, son entre 30.000 e 40.000 euros, como dixo Fran. Ahora mismo, como dixen anteriormente, non temos cartos, a herdanza que nos deixaron foi en bancarrota, vos nos deixastes unha entrarsa moi rica en todos os suministros que sempre proporcionades no boletín oficial, que eu tamén estou afiliada a ese boletín dos viernes, pero, sinceramente, ahora mismo, que a situación que temos en Ribeira é inviable, eso sí. Na medida do posible que as administracións, tanto me dá igual que sea Xunta, como que sea Diputación, como que sea Goberno Central, a todo tipo de axudas que hago como a Unión Europea, nos vamos a aferrar a esas axudas que van dando e intentar tamén colocar a Jumbaño. E por último, alégrame un montón saber que tendes esta preocupación polas playas do municipio, pero vouche dicir unha cousa, que moitas delas están afectadas, como xa sabedes, tanto por parques como por Red Natura, e a limpieza e mantenimiento destas corresponde á Xunta. A Xunta está gobernada polas vosas siglas, así que, se pasedes o favor, pasades o recadiño, que nos axuden un pouco, e iso, que se para o ano nos aumentara un pouco a partida presupuestaria, nos arriara un pouquiño máis de xarda, pois igual poderíamos dar uns mellores servicios ao Ayuntamento de Ribeira. Máis nada, moitas gracias. Grazas, señora Redondo. Quen do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora Alberte. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, señor Vidal, esta moción penso que está un tanto desfasada, non? Digo porque xa hai baños instalados na Meixida, Mosqueiros, Castro, na zona da Catía tamén, en Couso e no Vilar. Esta semana vanse a poñer máis no Vilar, na Ladeira, no Touro, en Castiñeiras, na Corna e en Río Azor. Pero xa que quito o tema da bandeira azul, máis aló de ser non, pois un etiquetado que poucos beneficios lle trae á veciñanza, saben ben vostedes, posto que antano o Partido Popular chegou a ter ata 8 bandeiras azuis, non? 8 praias con bandeira azul, e, pois, mirade por onde, cando nos chegamos ao goberno, só había unha, non? Co cal, sabedes ben os gastos que ocasiona ter unha bandeira azul, e, como tamén saben vostedes, unha palabra que lles gusta moito repetir, a herdanza económica que lle deixaron a poboación deste municipio, pois sí, efectivamente este goberno decidiu desfacerse, prescindir dese etiquetado e ter a fin máis socorristas que nunca nas nosas praias. Fan a lembranza, antes había 12 socorristas en Coroso, no Vilar, 7 días á semana, e na Ladeira os fins de semana a tempo parcial. E na actualidade hai 23 socorristas a tempo completo en todas as praias xa mencionadas e incrementamos ademais socorristas en Castro, Catía e Río Azor. 23 socorristas, por certo, acuáticos, que eu non me canso, a verdade, está sendo toda unha experiencia estar neste cargo. Cada día pois aprendo unha cousa nova, non? Encántame. Non era eu coñecedora deste termo de que era un socorrista terrestre, e aí vai a miña sorpresa de que tiñamos socorristas nas praias, nas poucas praias, non? Pero, bueno, tiñamos algún socorrista que resulta que non podía auxiliar as persoas se estaban na auga, co cal, bueno, pois non sei se os visitantes da veciñanza de Ribeira o saben. Eu teño que dicir que non son moi lectora do boletín, porque saben que ao levar cultura, pois, as fins de semana e os venres á tarde estou bastante ocupada, teño máis cousas que facer, pero poden incluir o termo de socorrista terrestre para explicar a veciñanza, pois, o que significa, porque eu non era sabedora do concepto, non? Co cal, efectivamente, se a vostede o que máis lle doe
é que con este goberno non hai unha bandeira azul chantada na praia de Coroso, efectivamente, dicímolo e dicímolo ca boca ben aberta, ben grande, que non temos a bandeira azul nas praias, renunciamos a iso para ter máis servicios de auxilio en todas as praias para os visitantes e para a veciñanza de Ribeira, que iso é o que merecen. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señor Alberte. Quendo de réplica, señor Vidal, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Vamos por partes. Señor Puerta, claro, eu cando presento a moción é o día 15. O día 15 hai 2 baños instalados. Vostede fala agora de que hai 14. Pero cantos adaptados? Moi ben. En cantas praias? Cantas praias temos? Non entren en diálogos, por favor. Cantas praias temos? E vostedes nos molestei, verdad, señor alcalde? Educación. Siguiente punto. Boia de descentralización. Claro, aos veciños vai ser problema de que haba máis arenais ou máis concellos, haba problemas. O veciño quere que se lle resolvan os problemas. Buscarei debaixo das pedras. España é moi grande. Logo tamén dicir que, claro, vostedes falan de socorristas e tal, das bandeiras azules. Había 8 bandeiras azules, pasamos a unha, pero os servizos mantíronse. Porque en Touro había boias, nos cuales hai embarcacións durante o día que están faenando e non saben a xente que está en terra hasta onde pode nadar. E xa houve accidentes nese litoral, se ben non recordan, de que a un propio mariñeiro lle pasaron por encima cacélices. Se iso non é falta de seguridade, dígamo a min. Logo tamén dicirlles que vexo que servicios vanse, como ustedes din, quitan as bandeiras, que a miña bandeira, señor Alberto, dame igual. Eu quero servicios. Aquí veño declamando servicios. En cantas praias do noso municipio unha persoa que vai en cadeira de rodas pode acceder a bañarse? En unha. En dúas, perdón, en dúas. Por que non temos máis material dese tipo para que o soliciten se queren ir a un orinal como a Meixida e diga a Protección Civil ou que a OGEN se o poden trasladar ali para que se poda bañar? Sigo dicindo, falta de servicios. Logo, o tema da limpeza das praias, sí, señora Rodonda, está limpa, está todo o que usted queira, pero mañán invito a que polo menos, por favor, pase por a praia de Castiñeiras, que limpa estará. Pero ali hai unha alcantarilla de pluviais que ten un socavón de casi 2 metros de altura. Se iso non é perigoso para un neno, vaya vostede mañá a Castiñeiras e explíquello aos veciños. Logo, tamén, xa para rematar, eu creo que eu aquí no minuto cero dixen en ningún momento que eu quería unha bandeira azul. Só dixen que o señor alcalde dixo que iba ao quedarse en bandeira azul íbamos ter mellores servicios. Despois do que eu todo o que lle dixen, seguimos todos os mellores servicios. Por 23 socorristas que están en 3 playas da localidade. As demais playas que son de segunda. Entra en debate. Señor Ronda, se quer entrar en debate, entramos en debate. Socavóns cada verán fanse no inverno, como dixen ao señor Vidal, que gracias, ali nos Mosqueiros. Porque aquí temos unha climatoloxía, se vostede non a sabe, que é un pouquiño dura. E xa para rematar, eu non quería tirar unha pedra contra as nosas bandeiras azules, nin as que tuvemos, nin as que temos. Aquí o único que viña a reclamar é, como ven na miña moción, reclamo servicios. Servicios de futuro. Porque se a mediados de xullo se colocan os baños, cando chega o Nadal, coloquen as luces o 20 de decembro. Que será o mesmo. Vale, nada máis, e moitas gracias. Señor Vidal. Ben, por aclarar algunha cuestión a maiores, non? Da que xa lle aclararon algúns compañeiros, dicirlle que eses baños instaláronse moito antes dese día 15 que vostede presentou a solicitude, perdón, a proposición. Que hai máis praias vixiadas? Sí. Vostedes, cando gobernaban, vixiaban 2 praias a tempo completo, que era Coroso e o Vilar, e a Ladeira só nas fins de semana. Agora mesmo estamos vixiando 5 a tempo completo. Por tanto, grazas a ver tamén ese curso de formación, como falaba o segundo tenente alcalde, de que se fixo un curso de formación e, por tanto, temos o 100% da plantilla en socorristas acuáticos.
non temos socorristas terrestres, porque os terrestres non poderían meterse na auga en caso dun incidente, non? Con respecto aos problemas de balizamento, xa yo explicou a señora Redondo, e, por tanto, bueno, no menor tempo posible que poidamos, pois, instalaremos esos balizamentos onde fallan. O que non podemos instalar unhas bollas deficientes que poden ocasionar algún prexuízo á navegación marítima, porque se poden desprender, porque non hai os mortos axeitados ou os cabos suficientes para poder ter mar deles con seguridade. Non queremos nos ser os que provocan un problema de navegación, non? En todo caso, tamén, con respecto á seguridade marítima, sabe que hai unha legislación a nivel estatal que se ten que respetar por parte das embarcacións. Calquera embarcación recreativa sabe que non pode achegarse a determinados número de metros da costa. Entón, por tanto, iso, evidentemente, que o balizamento é un elemento necesario e que imos a implementar, é certo, pero sí que se está mellorando o número de servizos que contaban ou cos que contan os nosos veciños e visitantes con respecto a anos anteriores, non? E creo que iso non se pode desmerecer. Creo que é algo obxectivo pasar de ter 3 praias vixiadas a 5, pasar de 12 socorristas acuáticos a 23, creo que son melloras obxectivas. E con respecto á accesibilidade, completamente de acordo con vostede. Temos que seguir traballando en melloras de accesibilidade, pero saben que eses materiais non son económicos e, por tanto, teremos que facer unha planificación no tempo para que podamos ir gañando máis areais con ese servizo de accesibilidade universal. Pero para ter ese servizo de accesibilidade tamén precisamos socorristas. Vostede sabe o ben que para que haxa unha praia accesible non pode ser unha praia calquera, ten que ter servizo de socorrismo. Por tanto, primeiro servizo de socorrismo e despois garantiremos que calquera persoa con problemas de mobilidade poida acceder a ela. En todo caso, agradezolle as palabras e o sentido da proposición. Podo darlle un apunte, por favor? Todo un apunte. Se podo, se me deixa. Dixo vostede que cando eu presentei a moción estaban os baños colocados. Non lle minta a veciñanza porque eu vivo na Meixida e colocaron o día 17 pola mañá. Bueno, pois ten que desculpar un día despois da presentación, non? En todo caso, votamos xa a proposición presentada polo Partido Popular relativa a esas demandas das praias no Concello de Ribeira. Votos a favor da mesma? 10. Votos en contra? 11. Decaen, perdón, 9 votos a favor e 11 en contra. O punto número 15 é outra proposición presentada polo Partido Popular por dona Carmen Pérez Gómez sobre melloras nas instalacións deportivas públicas na parroquia de Olveira. Ten a palabra. Grazas de novo. Ben, procedo a leela. Todos somos coñecedores da importancia da práctica de actividades deportivas e por iso é importante dotar de medios públicos para que os veciños poidan acudir a unhas instalacións aptas para dita práctica. No caso da parroquia de Olveira existen 2 pistas, ambas dotadas de porterías e canasta, nas que resulta perigoso que os nenos xoguen por varios motivos. No caso da pista do Parque da Igrexa Parroquial, esta atópase coa alambrada rota, con ferros á vista, sen porta, con vegetación invadindo a zona deportiva e con visible falta de mantemento nos equipos deportivos instalados. O outro caso, máis grave aínda, é o caso da pista situada en Sirves. Esta pista está rodeada na súa totalidade por carretera e carece tamén na súa totalidade dun recinto pechado que impida que as pelotas acaben invadindo a estrada. Ademais de que a pista está levantada en varios puntos do solo, creando un grave perigo no caso de tropezos, xa que o chan é de formigón non pulido. Ademais diso, as porterías contan con redes artesás aportadas polos veciños e a única canasta que ten atopas en mal estado. Somos coñecedores de que o goberno anterior foi dotando de pistas multideporte a moitas das parroquias do Concello, como son Artes, Aguiño, Castiñeiras ou Palmeira. Por iso consideramos que todas as parroquias deben ter as mesmas oportunidades de desfrutar do deporte e do ocio en igualdade. Tal e como se pode apreciar nas fotos que se adxuntan, é máis que necesario que se revisen estas instalacións, que se manteñan limpas en un estado óptimo para que os rapaces poidan facer un uso útil, respetuoso e de lecer, sen ter que correr risco. Por todo o anterior solicito. Primeiro, que se doten de cercados seguros as instalacións de xogo de pelota para evitar a saída da mesma á zona de tránsito de vehículos. Que se proceda á limpeza das zonas de xogo e revisións dos equipos instalados. Que se adecúe o solo das pistas para que resulten seguras para a práctica de deporte.
que se realicen os informes pertinentes, se estudie a creación dunha partida orzamentaria, ben con fondos propios, ben a través do POS da Deputación, e se realicen as xestións necesarias para a creación dunha pista multideporte de características similares ás que están instaladas nas demais parroquias. Grazas. Señora Pérez, grupos que desexen intervir? Polo Partido Socialista, señor Suárez. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, teño que dar a razón a señora Pérez Gómez porque o estado das pistas é lamentable. Entonces, cando vin a proposición, preguntei ao concejal de obras e demais como se habían retirado as vallas do redor do campo, porque non teñen toda a razón, non ten sentido ter este campo sin ningún tipo de valla, pero resulta que non foi este goberno o que fixo unha pista sin ningún tipo de vallado ao redor. Xa ven de atrás. Entendemos que sí, que ten toda a razón e que habería que poñer aí unha valla porque non é correcto o estado tamén da pavimentación. Tamén sorprendeume o seu deterioro no último ano. Non poden intervir. Sinto. Por favor, continúe, señor Suárez. Traen os hooligans xa. En resumidas contas, se o estado non é o correcto da pista, pola miña parte comprométome a que antes que tarde se arranxe. Moitas gracias. Señor Suárez, por favor, non fagamos interpelacións aos concelleiros. Vale. Polo que anda do Partido Barbanza Independente, señor Abraldes, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Señora Pérez, claro que Olveira e Silves teñen que ter todas as pistas en perfecto estado para que os nenos xoguen con toda a tranquilidade do mundo e que os pais estean tranquilos. Pero desde o Partido Barbanza Independente é a prioridade arreglar esas pistas. Pero con esta heranza que nos quedou, temos que facelo as cousas pouco a pouco, pero facelas. En un ano de gobierno vamos facendo as cousas pouco a pouco, pero con sentido. En canto ao recinto ese, é verdad que está mal. Pero temos que poñer correctamente, porque é toda unha seguridade para os nenos que necesitan. Todas as pistas que temos nas parroquias teñen as mesmas prioridades que a todas, porque todos cumplimos cos mesmos gastos a todos. Este Partido Barbanza Independiente vai a votar a favor nesta moción. Abraldes, que anda do Bloque Nacionalista Galego, señor Vidal, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Señora Pérez, como vostede sabe, xa fomos reparando algunhas pistas, como foi o Castro en Castiñeiras, agora vamos a rematar a do Touro. Se vamos a seguir, pois, unha planificación que temos unha pista que hai en Palmeira debaixo da Casa do Mar, así que, pois, vemos que é necesario, pois, polo menos, construir un valado consistente, como fixemos nas outras, para ter unha durabilidade alta e reducir o mantemento tamén na pista de Sirves. Xa tamén na de Bretal, sí que ten un furado no precinto, pero non é tampouco das que peor estaban no Concello. Como dicía, bueno, sí que son xa moitos anos pois que falta de mantemento, é así, é verdade. Nun ano non podemos facer todo pois o que temos que facer. É prioritario logo pois o mantemento de instalacións deportivas. É difícil cunha herdanza de 13 millóns de euros. Un número tan significativo de instalacións deportivas pois precisa dunhas partidas axeitadas para ter pois un correcto mantemento. Nunca contemplado tampouco polo goberno anterior, para así poder levar a cabo un mantemento axeitado e así se reflexará nos próximos orzamentos. Moitas grazas. Queda de réplica, señora Pérez. Ten a palabra. Grazas, de novo. Ben, quero dicirlles, porque sempre utilizan eses términos, o grupo anterior. Eu non pertencía ao grupo anterior de goberno. O que non quer dicir que eu non manifestase de igual forma estas queixas que entendo que levan tempo para un goberno ou para outro. Eu non era concelleira nese momento, pero sendo agora concelleira véxome na disposición de trasladalo. Da mesma forma, vostedes antes non eran o goberno, o sea que non podían facelo. Agora mesmo, se están no goberno, o seu deber, entendo, é darlle resposta. Non estou pedindo que sexa algo
instantáneo, nin que se instale nun ano, nin nesta semana unha pista como a que hai noutras parroquias. O que estou dicindo é que agora mesmo están para darlle resposta a esas necesidades que non teño eu a nivel particular, teñen os veciños. Esta resposta é para os veciños, eu vou trasladar esta resposta aos veciños. Tamén teño que dicir que non dixen que se deteriorara nun ano, ou só pensan arreglar as cousas que se deterioran nun ano. Efectivamente, esas pistas teñen un deterioro que necesita que se tome en conta e se realice, no caso das medidas de seguridade, o antes posible. Por eso, esta moción trae a pleno que se realicen certas melloras nun plazo determinado e outras que se teñan en conta, se non é unha partida orzamentaria dispoñible, que se valoren no seguinte pos do ano que ven e que se valore, xa que Olveira prácticamente na súa totalidade ten o saneamento e a auga cubertos, que se valoren outros traballos como poden ser instalacións de ocio e melloras para outras actividades que poden levarse a cabo. Nada máis, decirlles que, falan de herdanza, e a verdade é que eu, así como se fala de herdanza para decir faltan cartos ou non hai cartos, hai que falar de herdanza tamén, falenlle da herdanza aos veciños de Palmeira. Esa parque da Horta do Cura tamén é a súa herdanza. Os veciños de Olveira non teñen unha herdanza dun parque, xa nos gustaría tela, a ver se con este goberno teñen unha herdanza dun parque ou non, iso verase, pero hai máis herdanzas que as que se deben. Hai herdanzas, como digo, o Parque da Horta do Cura de Palmeira, o Parque de Partal Río, hai a herdanza das pistas de Samil, hai a herdanza de moitos parques, Pedra Pateira, dos que non mencionan o anterior goberno. Hai que mencionalos se é o caso para todo, non só para as cousas que interesan. Só quero agradecerlle que apoyen esta proposición, porque entendo que é lóxico que se leven a cabo esas melloras e agradezo que todos estean de acordo. Nada máis pola miña parte. Gracias. Grazas, señora Pérez. Pois efectivamente, concordamos todos os grupos de que hai certas melloras que temos que realizar para garantir a seguranza desas crianzas que están nos parques. Saben que o dixemos en reiteradas ocasións que unha da nosa cuestión ou de traballo anual vai ser esa renovación de parques, zonas deportivas, e para iso, evidentemente, imos ver como a partida nos orzamentos se vai ampliar. É verdade o que dicía o concelleiro de mantemento, que non é posible facer todo nun ano, pero sí que imos facelo progresivamente. Así que, agradezolle tamén esta proposición que, como ben dixo, ten toda a lógica e, por tanto, así tamén se vai ver reflectido nos votos desta votación agora mesmo, non? Pasamos xa á votación desta proposición presentada polo Partido Popular sobre melloras nas instalacións deportivas públicas na parroquia de Olveira. Votos a favor? Aprobado por unanimidade, moitísimas grazas. E pasamos xa, teñen no expediente os decretos de alcaldía, e no apartado de mocións de urxencia hai un punto a maiores que é sobre as expropiacións no procedimento de tasación conxunta de diversas parcelas do polígono industrial. Para que sexan coñecedores e coñecedoras, saben que o Concello de Ribeira, en base aos informes técnicos, tasou nun determinado prezo a cantidade de cartos que tiñamos que pagar por unhas expropiacións das parcelas do polígono industrial. Agora ben, hai varias persoas propietarias que alegaron no seu día ante o xurado das expropiacións de Galiza, e o xurado determinou que a contía que debíamos pagarlle pasaría de 3,29 euros metro cadrado a 5,48 euros metro cadrado. Isto supón case o dobre, e para que nos entendamos, supón un investimento que deberíamos facer por parte do Concello superior aos 290.000 euros. Agora ben, pedimos os informes técnicos sobre se isto era correcto ou non. Os informes técnicos o que nos recomendaban como Corporación Municipal e tamén para salvagardar os recursos públicos, pois sería interpoñer ante o Pleno do Xurado de Expropiacións de Galicia un recurso de reposición en contra desa resolución que adoptaron o pasado 27 de xuño, aplicando outro tipo de prezos, non?
Evidentemente, isto témolo que aprobará en pleno porque é o órgano autorizado para poder facer este recurso de reposición. Dicirlle que son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parcelas únicamente. En ningún caso paralizaría nada do desenvolvemento do polígono industrial, vale? Únicamente quedaría en stand-by o pagamento destas expropiacións. E no caso de que o xurado determine que está correcto esa verificación, pois teríamos que pagarlle esa contía. En caso de que determine a baixa outra contía, pois o Concello de Ribeira vería como consigue un aforro desa posible indemnización, non? Dicirlles, ademais, que os informes técnicos o que establecen é presentar ese recurso de reposición basicamente porque non encontran a lógica de que o xurado de expropiacións estableza un metro cadrado tan caro con respecto á zona na que se localizan esas parcelas, porque tamén o comprobaron con outras parcelas contiguas e, por tanto, non terían esa valoración. Por tanto, como administración local, quixemos presentar isto a pleno para a súa votación e posterior debate que se produce agora. Perdón, agora mesmo hai que ratificar a urxencia. Basicamente é porque hai que de presentar este recurso de reposición, teríamos que facer antes, se mal non lembro, do día 5 de agosto. Por iso que veña como punto de urxencia. Entón, votos a favor da urxencia de debatir este punto. Unanimidade, grazas. Pois pasamos xa a ese debate. Grupos que desexen intervir. Señor Suárez. Ben, como xa se dixo anteriormente, é unha obriga, entendo que de todos os grupos e de todos os representantes que estamos aquí hoxe, velar pola economía do Concello e intentar, si se pode, que os custos sean os mínimos. Hai algunhas que ascenden en cantidades bastante elevadas que no término xeral, polo que estuve vendo, casi alcanzan o doble do que estaba estimado. Deixar claro que estas estimacións están feitas por técnicos que entendemos que son as correctas. Polo tanto, entendemos que é necesario como goberno, pero tamén entendo como calqueira membro da corporación, tentar reducir esta cantidade no máximo posible. Polo tanto, estas alegacións son necesarias e vamos a votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Pola quenda do Partido Barbaza Independente, señora Pouso, ten a palabra. Gracias. Vale, estamos debatindo, acabamos de votar a urxencia deste punto, de presentar ese recurso de reposición contra o que inicialmente establece como valoración, despois de uns recursos que presentaron uns particulares que foron expropiados, eses terrenos que están dentro desa bolsa do futuro polígono industrial, e o xurado de expropiación estima e valora un precio bastante superior ao que inicialmente se fixo o que foi valorado polos técnicos que traballaban para o Concello. Ben, é necesario que para poder defender esa valoración que fixeron os técnicos municipales, traer e someter a votación do pleno ou acudir inicialmente a ese recurso de reposición, e penso que estaremos todos de acordo en defender o que son os intereses municipales. Pero dito isto, fai escasos minutos tratábamos no punto 13º deste pleno ese proxecto de urbanización, ante o cal, ante a intervención que tuvo o señor Reiriz en ese punto, eu non quero desaproveitar a ocasión de que estamos tratando o tema do polígono industrial para puntualizarlle diversas cuestións. Acusaba vostede a este equipo de goberno de estar nunha inacción total e nunha deixadez deste proxecto que é importantísimo e fundamental para que non sigan fuxindo empresas de Ribeira, para que os empresarios que necesiten esa ampliación de chan ou aqueles que queran iniciar un proxecto empresarial teñan facilidades e teñan suelo industrial para implantar e poñer en marcha aquí as súas empresas. Pero, señor Reiriz, acusaba vostede de que non se había feito nin contratación ni licitación. E eu non sei de que está acusando a este goberno, porque, mire, vostede,
Lembrolle que no ano 2021 o seu antecesor ao frente do equipo do goberno do Partido Popular había consignado nos orzamentos municipais unha partida de 9 millóns de euros. Estamos falando do ano 2021 e o señor Ruiz, como vostede ben sabe, deixou este concello en julio exactamente do ano 23, perdón. E recordolle que deses 9 millóns non se executou ningún solo euro. Sabe vostede o problema que temos, señor Reirez? O problema que temos en este momento é que non vamos a endeudar ao máximo o Concello de Ribeira, as arcas municipais, nin queremos optar por esa decisión salomónica de facer unha subida masiva máxima de impuestos, como podría ser o imposto de bens inmuebles. Entendemos dentro do goberno municipal que se non é certo que é de interés de todos os grupos desta corporación que o proxecto do polígono industrial sala adiante, se lle decía, xa por parte de aquí de outros membros, equipos que forman parte deste goberno, que é necesaria a implicación de todas as administracións e é necesario que por parte tamén dos empresarios empecen a poñer fondos encima da mesa, porque o que non podemos pretender é que o lanzamento e a posta en marcha desa iniciativa empresarial e que os cartos para financiar arrancar esa licitación do proxecto o fagamos cos cartos de todos os veciños de Ribeira, comprometéndolle o suministro de servicios ou de outras infraestructuras que poden ser de primeira necesidade para as súas necesidades vitais. Recordo, señor Reiriz, que ese proxecto, aparte de que xa temos en este momento encima da mesa un sobrecusto que es destas personas que fixeron ese recurso ao xurado de expropiación de Galicia, suma esta diferencia de valoración 300.000 euros. Imagínese vostede onde nos podemos poñer nesas cifras desa valoración cando contemplamos un proxecto inicialmente con 12.900.000 euros e resulta que se lles quedou polo camiño pois toda a infraestructura de levar os servicios a ese polígono. E estou a referir a esas infraestructuras de abastecemento de auga, de saneamento, de gas e de electricidade. Polo tanto, señor Reiriz, non sei se vostede de vez en cando pode botar un ollo, pode asesorarse cos técnicos a quen competen as competencias en materia industrial e sería unha competencia impropia dos concellos, pero metémonos todos en este proxecto convencidos de que se conseguimos levar isto a bo porto vai a ser positivo para todo o pobo ribeirense e para que as empresas se sigan implantando en Ribeira. Vamos a apostar por isto, pero sí, é necesario buscar esas financiacións externas. Decíalle que en este momento estas diferencias de valoracións van a 300.000 euros. Imagínese vostede que se lle aplique un incremento do 30 e pico, 40% a esas cifras dese proxecto que inicialmente se plantexa e que logo lle aumentemos esa dotación de servicios donde nos estamos poñendo precio metro cuadrado. Creo que é hora de que aquí as distintas administracións vayan poñendo os pés na terra, tomen conciencia de que Ribeira necesita ampliar ese suelo industrial. Nós, como administración local, os primeiros interesados remando aí conjuntamente con todos os implicados e ca Asociación de Empresarios, pero non podemos seguir con este proxecto se non temos un compromiso de financiación das outras administracións. E aquí a Xunta de Galicia, que ten a competencia en materia industrial, sí que ten moito que decir. E recordarlle, señor Reiriz, que neste proxecto de polígono se lle colaron, non sei a quen, terrenos que pertenecen ao municipio da Pobra, que tamén están supoñendo un atranco, porque o resto dos terrenos que pertenecen ao municipio de Ribeira foron todos expropiados, están pagadas as cuantías valoradas inicialmente e presentada a documentación no rexistro da propiedade, porque é outro requisito que tamén para impulsar esa licitación
que estes terrenos teñen que estar inscritos xa como terrenos municipales e é un camiño pois que xa tamén se ten andado. Por lo tanto, remato, señor alcalde, vamos a defender os intereses municipales como non vai a ser de outra maneira, pero vamos a ser realistas e non pedir compromisos a toda a población de Ribeira de algo de algo que hai outros sectores e outras administracións que se teñen que implicar moito máis fortemente e poñer compromisos serios sobre o papel con firmas e non con palabras. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señora Pouso. Quenda do Partido Popular. Señora San Pedro, ten vostede a palabra. Moitas gracias. Ben, pois antes me refería a esa falta de transparencia, a esa falta de lealdade institucional, e agora teño que volver a reiterala. Estánme dicindo que remata o prazo para presentar este recurso 5 de agosto e nós enterámonos hoxe ás 3 da tarde. A 1 da tarde nos enteramos de que vai ir algo por urxencia, pero é que esta proposta, a proposta, non estaba colgada na plataforma hasta as 3 ou 3 e pico da tarde. Entonces, cando remata o prazo, o 5 de agosto, para presentar un recurso de un asunto que ten que ver co polígono, que lle pode costar ao Concello casi 300.000 euros, me parece que é obriga tamén de vostede, señor alcalde, e non dos técnicos, que por suposto que nos atenden de moi boa gana sempre, porque é a súa obriga, é o seu deber, e ademais hai moi bons técnicos neste Concello, pero é a súa obriga, é a do seu equipo, informar de algo que saben no día 27 de xuño. Porque ese día 27 de xuño había personal deste Concello presente no que foi pois ese fallo do xurado de expropiación de Galicia. E, polo tanto, unha vez máis, esa falta de lealdade, porque aquí falase moito de herdanza, eu creo que a herdanza lle ven moi grande, igual que lle ven grande, pois en moitos casos, a xestión de todo o que ten que ver con este Concello. Pero de verdade que a min repetir unha e outra vez, pois eso de que estamos no mismo barco, de que vamos a pelear todos polo polígono, peleamos polo polígono cando a vostede lle interesa. E cando non, pola porta de atrás metemos un punto ás 3 da tarde. E cando non lle interesa tampouco non conta con nós absolutamente para nada. Non nos convida absolutamente a nada. Non nos convocan a Xunta de Voceiros. Por favor, señor alcalde, ter que escoitarlle decir que unha e outra vez, como decía antes, que isto é de todos os grupos, que pelexe o Grupo do Partido Popular. O Grupo do Partido Popular vai a pelexar polo que faga falta. Porque creo que sempre demostramos neste pleno que estuvemos á altura das circunstancias. Nunca votamos en contra de algo que estivese que non fose a favorecer o que é o interés do municipio. E, por suposto, que tampouco vamos a votar en contra desto, porque creo que unha vez máis temos que defender os intereses municipais. E os intereses municipais pois van nese sentido, no sentido do que din os técnicos que fixeron este proxecto. E se hai que pagar menos, hai que pagar menos e vamos a ir adiante con este recurso. Pero eu o que voto en cara é que aquí se nos trate como se non pintásemos nada. E somos o grupo maioritario deste pleno. Entonces, despois, se nos enche a boca falando de ir a outras administracións, de que se a Xunta de Galicia, de que se estamos no mismo barco, e aquí no mismo barco estamos un minuto ao mes cando nos interesa, porque para o resto, señor alcalde, non se conta con nós para nada. Este é o último exemplo. Non vou a falar do que levou o señor Reiriz tamén, que se nos presentou a última hora, o tema dos taxis, pero que isto xa é unha reiterada en todos os plenos. Polo tanto, eu de verdade que me indigna ver como se nos trata. Falo do 27 de xuño, pasou un mes, sabían que tiña que ir a este pleno, porque se acaba o 5 de agosto, o que é o plazo para presentar este recurso, e nós nos enteramos hoxe ás 3 da tarde, porque eu tiña aquí unha serie de documentación a 1 da tarde, pero, claro, digo, sin proposta, que vamos a aprobar? Que é o que se vai a levar ao pleno? Claro, me parece unha falta de respeto total, o non saber chamar, o non saber, pois, o mínimo, do mínimo, do mínimo. E cando estamos a falar dun tema no que vostede quer implicar a toda a corporación, que me parece o máis lóxico, porque toda a corporación leva traballado moitísimos anos para que este proxecto sala adiante, porque sí, agora falamos da Xunta de Galicia, falamos de que as competencias son impropias, o decía a señora Pouso, sí, pero todos os que estamos aquí votamos por unanimidade e sabemos que votábamos un polígono industrial de titularidade municipal. E agora temos que asumir o que votamos. Eu non digo que non haxa que recurrir a outras administracións. Hai que facelo. Pero non podemos ora recriminarlle nin á Xunta de Galicia, nin á Diputación que nos axuden ou que non. Hai que asumir o que votamos. E aquí o votamos todos sabendo o que facíamos. E o que pasa que é moi bonito cando se está na oposición, votar e votar e votar, e despois cando está un no goberno ten que asumir todas esas responsabilidades. Polo tanto, a nós nos van a ter aquí, porque creo que en todo este ano que levamos de legislatura non faltamos á lealdade institucional nin unha sola vez.
E vamos a seguir traballando así. O que pasa é que non estamos dispostos a aturar que se nos trate tamén como se nos trata, señor alcalde. Eu tiña que decilo, e de verdade que me parece en moitos casos pois unha falta de respeto todo o que se di. Falaba antes tamén do tema de repotenciación, que nós perdimos unha subvención, non. Nós non podíamos acceder a esa subvención porque non estaba feita a modificación urbanística. Eso tamén o quero deixar claro. De verdade que nós vamos a votar a favor, creemos que efectivamente hai que defender os intereses do Concello, e nos parece ben sempre estar na parte dos nosos técnicos, que son os que fixeron estes informes, pero creo que de verdade as cousas se poden facer de moitísimo mellor xeito. Nada máis e moitas gracias. Ben, pois xa explicadas as posicións dos grupos con respecto a este expediente, agradezo tamén que haxa esa unanimidade para poder sacalo adiante. Dicirlle simplemente, señora San Pedro, que non é certo, que non contemos co seu grupo. Son concelleiros e concelleiras desta corporación, teñen mecanismos suficientes como para poder participar da vida municipal diariamente, e creo que por parte deste goberno pois a información que se dá é toda. Os técnicos do Concello tamén o poden facilitar, é dicir, non sei, poderemos facer cousas mellor, evidentemente, porque somos humanos e tamén cometemos erros como todo o mundo, non? Pero, máis alá diso, eu agradecerlle tamén que hoxe verbalizase que o Partido Popular vai a votar a favor e vai a pelexar por ese polígono industrial, como fixemos outros cando estábamos na oposición e tampouco nos opuxemos nunca, e, por tanto, creo e sigo reiterando que creo que é un proxecto non só dun goberno, senón dunha corporación, incluso de dúas, porque este proxecto non ven de hai un ano, nada máis, non? Pasamos entón a votar este punto de expediente de expropiacións forzosas na que presentaremos ese recurso de reposición ante o xurado de expropiacións de Galicia. Votos a favor? Unanimidade. Grazas. E pasamos xa ao punto de rogos e preguntas, onde a primeira pregunta é de dona Isabel Barreiro Rego. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Boas noites a todos e a todas de novo. Ben, os veciños e veciñas de Aguiño trasladaron a este grupo municipal. Entendo que vostede me está falando do rogo, non? Da igual, vai na línea e no orden en que estaba no expediente. Bueno, os veciños e veciñas de Aguiño trasladaron a este grupo municipal a necesidade de colocación dun espello na intersección da principal calle de Aguiño, na rúa Francisco Lorenzo Mariño, na intersección ca rúa Pinisqueira. A falta de visibilidade pode apreciarse nas fotografías que chegamos na iniciativa, que se circulamos pola rúa Pinisqueira, no momento que un vehículo quere incorporarse á rúa Francisco Lorenzo Mariño, dende hacia o lado dereito, unha serie de árboles, aparte de que xa hai un poste, pero fundamentalmente os árboles impiden a visibilidade dos vehículos que circulan pola calle principal, co conseguinte perigo para proceder á súa incorporación. Polo que exponemos, solicitamos a colocación dun espello que permita ter visibilidade óptima do lado dereito para acceder á vía principal en condicións de total seguridade. Tamén me gustaría facer unha apreciación, nos como concelleiros, e na línea o que decía a miña compañeira Carmen, pois traemos estas iniciativas, somos a voz dos veciños e veciñas que se achegan a nós, en ningún momento vimos a ir contra ninguén, vimos a solicitar o que os veciños nos trasladan. E como voces autorizadas que somos de toda a veciñanza de Ribeira, así o temos que manifestar porque é o noso obriga. Polo tanto, non quero que nadie se senta ofendido nin no seu traballo, nin nas súas competencias. Como eu vin aquí que alguna concelleira e concelleiro do bando do grupo de goberno se poñía un pouco a defensiva, non vai por aí a nosa petición. A petición vai que na medida do posible se atendan as demandas que nos solicitan. Grazas, señora Barreiro. Ten para responderlle palabra o señor Abraldes. Pasen o micro, por favor. Gracias, señor alcalde. Señora Barreiro, os veciños de Aguiño tamén se puseron en contacto comigo polo problema do espello. Claro que é un espello que necesita poñer aí, pero non se preocupe usted cando veñan os espellos que é prioridade poñelo aí, porque eu tamén paso todos os días
non se ve casi. Hai uns árboles ali pequenos, e máis sacouse un seto que había nunha esquina para intentar ver mellor, porque hai moita xente que está dicindo que é imposible ver, hai moito tempo. Temos outro problema tamén na muralla que non necesita uns espellos, pero como nós temos, así mismo que cheguen os espellos, vai ser prioridade en poñerlos. Gracias. Moitas grazas, señora Braldes. A seguinte pregunta tamén é da dona Isabel Barreiro Rego. Ten a palabra. Ben, seguindo na liña do antes exposto, pois varios pais e nais do Colexio de Aguiño solicitaron a este grupo municipal a colocación dunha marquesiña na dirección que vai de Ribeira a Aguiño, pasando á altura dun coñecido bar na Rúa de Listres e cerca e xusto enfrente da parada xa existente. Xa son varios os rapaces e rapatas que fan uso desa parada, tanto en dirección ida a Aguiño a Ribeira como Ribeira a Aguiño, que é onde me solicitan que se coloque esa marquesina e que se podan resguardar das inclemencias meteorolóxicas, porque, como ben sabemos, aquí os invernos son moi longos e moi fríos, se chove moito, e ademais complementaría as dúas direccións que fai o autobús escolar en dirección Caraguiño. Por lo tanto, solicitamos a colocación desa marquesiña para dar abrigo aos nenos e nenas e aos pais e nais que acompañan a esos nenos que collen o autobús diariamente. Moitas gracias. Grazas, señora Barreiro. Ten a palabra o señor Mariño de Bricio para a resposta. Señora Barreiro, sus peticiones coinciden plenamente con las peticiones que recibe este Gobierno y, en concreto, en Aguiño, a pie de calle, tanto el señor Valdés como un servidor hemos recogido este tema. Mire usted, tenga en cuenta que este Gobierno es muy cercano a todos los vecinos y me dirijo a todos los vecinos de Aguiño para comunicarles que estudiaremos efectivamente la colocación de dicha marquesina. Hablando de marquesinas en Aguiño, también vamos a reubicar la marquesina que está en el puerto de Aguiño. Ahora, dentro de la nueva reordenación del espacio del puerto, pues esa marquesina irá ubicada donde realmente están ahora los vecinos cogiendo el autobús. Aprovecho también, dentro de esa transparencia informativa, que una vez pasados estos eventos festivos, también pintaremos la vía recientemente asfaltada. Nada más, muchas gracias. Señor Mariño, creo que a última pregunta, non? Da señora Barreiro Rego. Ten a palabra. Moitas gracias polas súas respostas. Ademais, se me permiten pois aportar que agora que retiraron todas as marquesiñas da parada central, pois podrían perfectamente, que estaban en bo estado, aproveitarse, como tamén era a idea deste grupo cando estaba no goberno. A seguinte pregunta que vou a facer pois, tamén é outra pregunta un pouquiño máis peliaguda, xa que me trasladaron os veciños que viven no entorno da zona da praia da Catía, que se chegaron a nós e contactaron para solicitar de forma urxente o arranxo da ponte de madeira que está no río Listres. Unha ponte que, como saben vostedes, é acceso á praia do Castro da Catía, que é como unión entre a parroquia de Castiñeiras, os areeiros, e Aguiño, e tanto de un lado dunha parroquia como de outra, pois se transita con bastante intensidade. Ademais, comentáronos estes veciños e veciñas que, despois de formular reiteradamente por escrito aquí no Concello, que incluso se dirixiron a vostede, señor alcalde, formularon varias queixas que do estado no que estaba, no que se atopaba esta infraestructura, e que incluso tamén comentaron que tuvera lugar un lamentable accidente dunha rapaciña que caeu nas tablas, que, bueno, tuvo afortunadamente nada de gravidade, pero sí que tamén nos manifestaron esta incidencia. Pois vémonos, como non pode ser de outra maneira, pois na obriga de presentar esta pregunta para que o arranxo desta infraestructura se faga de maneira urxente. E non se limite só a poñer unha cinta, que é o que pasa agora, porque ademais as persoas que viven no outro lado obríganse a dar unha volta bastante considerable se non se arranxa ese paso que é necesarísimo para tanto acceder á praia como para acceder á parroquia de Aguiño, porque é unha ponte de conexión. Tampouco non é de recibo, un pouco na liña tamén do que se presentaba antes por o meu compañeiro Alex, pois que somos un concello de interese turístico, vemos que no pleno mes de xullo pois as infraestructuras están desta maneira. Isto non é algo que invente este grupo de goberno, nin é algo que sea unha herdanza, porque isto pasou agora. Eu este ponte arranxei no todos os veráns.
arranxaba, ademais, podo decir, co equipo da UAD, que todos os veráns procedía a súa reparación. Nunca estivo así. E máis, digoslle que esta foto é do día 25 de xullo, pero que esta foto é de hoxe ás 13:41. E xa lle faltan outras lamas máis. Entonces, para min pareceme bastante importante e bastante urxente arranxar esta ponte. Grazas, señora Barreiro. Para a resposta ten a palabra o Consello de Mantemento, o Sí, señor gracias, Vidal. señor alcalde. Responderlle a señora Barreiro que, claro, según non debía ser o axeitado facer a reparación, senón facer unha ponte nova. Temos o gasto aprobado, orzamentado, e na maior celeridade posible, dentro das capacidade temporal e humana da Brigada de Obras, procederemos a facer unha ponte nova. Moitas grazas, señora Barreiro. Grazas, señor Vidal. Agora é a quenda para o señor Muñiz, onde fai unha serie de rogos. Ten a palabra. Boas tardes a todos. Hoxe presento ao Pleno o seguinte rogo co fin de dar resposta á colocación de marquesiñas na estrada Gándara de Oleiros. Recentemente levouse a cabo unha actuación de mellora de seguridade viaria e accesibilidade na parroquia de Oleiros. Estoume a referir ás beirarrúas da calle Gándara, que foron renovadas hai escasos meses. Durante o transcurso desta obra retirouse a única marquesiña existente que se utilizaba para coller o autobús en dirección a Ribeira. E ao paso do tempo, isto non volveu a colocarse no seu sitio. Fai perder un importante recurso aos veciños que usan o transporte público. Ao mesmo tempo, e logo de falar cos veciños demandantes da colocación da marquesiña ao seu estado anterior das obras, valoramos a necesidade da colocación dunha nova marquesiña seguinte á dirección de Noia, podendo estar colocada na altura que se atopa ubicado o Talleres Choli. Con estas dúas dotacións, a estrada da Gándara quedaría cuberta a necesidade de que precisan os veciños e usuarios de transporte público da zona que merecen absolutamente nestes momentos. Vista a necesidade presentada polos rogos dos veciños e comprobada por mí mesmo que eu lles falo, presento o seguinte rogo: que se coloque a marquesiña que foi retirada durante a obra levada a cabo nas beiras rúas de Gándara e que se atopa ubicada en dirección Ribeira. Concretamente estaba na casa ao lado da Casa do Correo, conhecida como Casa do Correo. O punto 2 é que, aproveitando as marquesiñas que foron sacadas da zona da parada central e comprobando a necesidade con usuarios e veciños, se proceda a colocar unha marquesiña á altura de Talleres Choli, que é ali outra parada, dirección Ribeira. Moitas grazas. Ten a resposta o señor Vidal. Boa tarde, gracias, señor Muñiz. A marquesiña, despois das obras que houbera das beirarrúas de Gándara, non se pode colocar no mesmo lugar polo problema de accesibilidade. Tanto a señora Pouso como eu falamos cun veciño que é o propietario da parcela xusto que fai esquina ali no colexio, entón estamos pendentes dun documento que ten que elaborar o servicio xurídico para que nos ceda temporalmente por para poñer aí a marquesiña. E despois o de Talleres Choli, si que temos así algunhas marquesiñas que sobraron da parada central, algunhas xa medio xa están adxudicadas, o señor Vidal tamén me solicitara aí nos areos que teño que pedir que me ten que dar permiso a Deputación para poder facelo, e tamén estudiaremos a súa proposta. Grazas, señora Iriz. Pois ten o mesmo concelleiro a palabra para facer outro rogo. Moitas gracias. O Pleno trae hoxe co fin de poder manter en condicións o entorno da zona recreativa do Canaveiro. Ao igual que podemos comprobar que en outras parroquias ao longo do noso municipio, Oleiros carece de un mantemento aceitado na inmensa maioría das súas instalacións e áreas recreativas. Poño como exemplo a zona do Dolmen de Aseitos, que fai uns meses trouxemos a este pleno o desmantelamento por parte do mobiliario que ali hai, e sigue no mesmo estado de abandono, sendo uns enclaves referentes turísticos no noso concello. Mais hoxe veño a falar do que é a área recreativa do Canaveiro, no entorno de Salmón, na miña parroquia, que o pasado inverno, con motivo de varios temporales, caeron varias árbores deixando o peche dunha das pistas de tenis completamente destrozada.
Que tamén quero reivindicar que se topa en mal estado a pista de skates, que ten é feita de chapas metálicas, está ou de soldado ou rota nas súas unións con levando o peligro que pode traer. Na mesma parcela hai unha zona que se quitaron os troncos, as árbores cortaron, se levaron os troncos, quedaron as raíces levantadas, tiradas de calquera maneira, as ponlas e picaños, que debe de ser o que non colleu a pinza do trator, quedou ali amoreado, e o outro pasouse a unha zona de monte, que non hai nada, unha zona baldía, que está ali unha morea grande de piñas, picaños, ponlas, detrás da horta dun veciño. Non me parece de recibo tela nesta época do ano co riscos que pode ter para os propios veciños e co motivo de que estamos en época de importantes lumes. Por eso, por todo isto exposto, vésome na necesidade do arranxo do entorno e pido que se realice o mantemento regular en toda a parroquia de Oleiros, poñendo especialmente nas zonas máis transitadas, que seguindo esta política de mantementos pola que estamos atravesando, se acondicione o espacio recreativo do Canaveiro, e a retirada inmediata dos restos das ponlas, picaños, as raíces e todo o máis que quedou ali. Se arranxe a valla da pista de tenis e dos skates no menor espacio posible. Gracias, señor Muñiz. Ten a palabra a señora Pouso Maneiro. Gracias, señor alcalde. Señor Muñiz, de verdad que me alegro que se preocupe pola parroquia, porque a miña tamén. Pero nesta moción mezcla vostede bastantes cuestións. Vamos a ver, por un lado, todo o tema que afecta ao dolmen das Xeitos, ese deterioro que está, digamos que no cierre, o portal ali colgado, deterioro dos letreiros, deterioro de papeleiras. Temos o compromiso da Diputación de que van a arranxar, de que van a facer unha actuación de mellora, porque, como vostede sabe, é un ben de patrimonio histórico e pertenece á Diputación Provincial. En canto a todo o tema de mantenimento, o mantenimento non se deteriora e non aparece en cuestión de 12 meses. O mantenimento é unha asignatura pendiente que vende moi atrás. Entonces estamos facendo un esforzo por mellorar ese mantenimento, por traballar e por intentar sacar as cousas adiante. Certo é, non lle vou a mentir, de que, bueno, pois seguimos en temas de desbroces e de limpeza, pois co mesmo número de personas, con un trator que se adquiriu que efectivamente empezou a traballar, pero que a verdad é que nos está resultando insuficiente porque, aparte, bueno, pois o condutor está tendo unha determinada situación personal con familiar e personal que fai que hai días que non poda acudir a traballar, co cual nos está obstaculizando. Informarlle de que estamos en trámite xa para reforzar ese servicio a través de unha contratación externa, tanto de desbroces como de limpeza. En canto a Vallo do Canaveiro, decirlle que se xestionou co seguro do Concello a cobertura. Vostede sabe que a causa desa caída desa valla foi, bueno, pois un vendaval que houbo que tirou uns pinos que estaban ali. Estábamos pendientes da contestación do seguro, pero por outra parte tamén xa temos a valoración por unha empresa externa que vai a facer os traballos de execución. Xa está o orzamento aprobado, eu calculo que antes de mediados de mes estarán os traballos iniciados. En canto a todas esas ponlas e ramas, eso xa fariña de outro costal, porque está vostede referindo son traballos pendientes da Comunidade de Montes de Oleiros. Temos contratado o que é toda a limpeza e o triturado de restos de limpeza das faixas de protección e triturado dos restos, eses pinos que caeron aí, pois levou a madeira, era aproveitable, levou a un madeireiro. En canto ás ponlas, bueno, pois inicialmente xuntáronse ali para que cando viñera o trator para triturar xestionara eses restos de biomasa, ou, mentras tanto, tamén se había algún veciño interesado que fora por ali a facer ese aproveitamento de leña. Decirlle que está previsto que o que fai os traballos pois empece tamén esta semana, co cual a intención é actuar prioritariamente na franxa do hospital,
que eu creo que é o centro que temos do que temos que estar máis pendientes, e a continuación pois actuar no resto dos lugares. Oleiros non está olvidado, eu sei que vamos quizás máis lento do que nós todos quixéramos ejecutar os traballos, e agradecerlle de verdad pois a preocupación por ese mantenimento, porque é a preocupación que tamén temos desde o Goberno. Mais non moitas gracias. Moitísimas gracias, señora Couso. Non, as preguntas non teñen xa réplica. A última pregunta é a da señora San Pedro Fernández, que lle dou a palabra para que poda formulala. Ben, nos últimos anos estivose a traballar intensamente na procura dun espazo adecuado para ubicar o que vai a ser a futura sede do Club de Remo Náutico de Ribeira, e que así formase parte dun centro de deportes náuticos que puidese estar afincado na parroquia de Aguiño. Logo de superar múltiples escollos, cambios de parcelas, modificacións nos proxectos e demandas varias acordadas da man do propio club local, conseguiuse un lugar aceitado e conveniente para poder levar a cabo o levantamento de dita infraestrutura na zona portuaria de Aguiño. Unha instalación acorde coas necesidades do club e as súas perspectivas de crecemento, que permitirá dinamizar a súa actividade, que ata agora tiña como centro de operacións o espazo cedido xenerosamente pola Confraría de Pescadores e Mariscadores de Carreira e Aguiño. Na pasada legislatura, os grupos da oposición pretendían erixirse ante a opinión pública como os máximos valedores deste proxecto, subestimando o tremendo esforzo que dende o anterior goberno se fixo para que se puidese materializar, e pensando que a xestión diaria moitas veces é coser e cantar. Mais agora non todo é coser e cantar. E así é como a mediados do mes de abril podíamos ler na prensa como o goberno municipal facía as últimas comprobacións no terreo para continuar coa obra do club. Un mes máis tarde, a mediados de maio, o Executivo local informaba do inicio das obras para construir a nova sede e o inminente comezo das obras de cimentación. Máis de 2 meses despois, comprobamos que a obra segue sen iniciar e sen información de cales son os motivos que levan a esta situación de parálise logo do anuncio municipal. A preocupación do noso grupo, así como a que nos transmiten tamén desde o propio club, pois atopámonos todos nunha situación de incerteza ante as escasas explicacións, e por iso queríamos formular a seguinte pregunta. Cales son os motivos da paralización da infraestrutura nomeada logo de anunciar o Goberno a súa posta en marcha, e cando se prevé que se reanuden os traballos? Moitas gracias. Señora San Pedro, ben, pois a paralización temporal desas actuacións tan importantes para ese club de remo, que todos e todas sabemos, porque sabemos o estado das instalacións actuais, pois débese a que no chan, no firme, atoparon fango e, por tanto, non podían soster o propio edificio nese elemento inconsistente, non? Por parte da empresa adxudicataria do servizo, decidiuse encargar un estudo xeotécnico de maneira propia para saber se era necesario unha modificación dese proxecto para instalar micropilotes, e como vostede sabe, eso encarecería o proxecto para asentar ben o propio edificio. Dende o Concello de Ribeira, o que fixemos foi encargar un segundo estudo que certifique cun estudo xeotécnico independente se é necesario facer ese modificado de proxecto con micropilotes, ou ben se pode adoptar calquera outro tipo de solución arquitectónica que permita, en primeiro lugar, avanzar no proxecto sin facer unha modificación, por tanto, alixeirar os prazos. En segundo lugar, para mí o máis importante é construir un edificio que teña unhas calidades óptimas e que non vayamos ter problema en 2, 3 ou 4 anos onde haxa fendas estruturais ou parte da instalación pode verse afectada por movementos de terra, non? Entón, iso é a explicación de que esa obra leve unhas 3 semanas paralizada. O estudo por parte do Concello terémolo xa esta semana. No caso de que non haxa que facer ningún tipo de modificación, sabe que se poderá reanudar a obra en cuestión de días. En cuestión de que haxa que facer algún tipo de modificado, porque no seu día non se fixo un estudo xeotécnico bastante avanzado que pudera determinar cal era o chan que había nesa instalación portuaria,
pois demorarémonos un chisquiño máis. Sabemos que iso implica unha molestia evidente para os membros do Club de Remo, pero tamén entendemos que como administración debemos garantir que esa instalación cumpra con todos os parámetros de seguridade da propia infraestructura, que non teñamos tampouco problemas a medio prazo con esa infraestructura por tema de fendas estruturais. Bueno, dicirlle, porque parece que comenta aquí, non, que os únicos que fixeron esforzos foron os do grupo goberno anterior. É certo, vostedes planificaron, creo que ata 5 ou 6 propostas de Club de Remo antes de dar coa última, non? En todo caso, cando chegamos ao goberno tivemos que facer esa modificación porque quedara deserta, creo que se lembra, a propia adxudicación quedou deserta, por tanto nós volvemos a facer un cambio na estrutura para simplificala e que cos mesmos recursos, que é 1.210.000 euros, se pudese sacar a licitación, é dicir, facendo o mesmo edificio, pero non incrementando ese custo, non? E despois, evidentemente, ao longo dos sucesivos meses, pois fomos facendo os trámites de licitación, adxudicación e posta en marcha desa obra. Esa é a resposta que lle podemos dar neste momento. Non hai máis rogos e preguntas. Se hai unha petición de información por parte dun veciño apelidado Pérez Martínez, onde lle pide ao secretario que aclare cuestións sobre o regulamento de participación de veciñal e, por tanto, a posibilidade de intervir nos plenos por parte da poboación. Así que doy a palabra ao señor secretario para que pueda explicar este asunto. Gracias, señor alcalde. Bueno, en relación con los en los plenos municipales, lo primero que tiene que tener claro es que el sistema a través del cual funciona el Ayuntamiento de Ribeira es un sistema de representación política, no es un concejo abierto, es decir, no es una asamblea vecinal en la que todos los vecinos puedan intervenir en los plenos planteando continuamente solicitudes o quejas o recomendaciones. Insisto, el sistema es el de representación política, por eso están los concejales aquí todos libremente elegidos por todos los ciudadanos, y como acaba de comprobar, es a través del sistema de ruegos y preguntas donde ellos van canalizando todas aquellas demandas, todas aquellas sugerencias que el conjunto de la ciudadanía le puede ir presentando, ¿no? Hay otra cuestión de carácter formal, que esto es la posibilidad de participar en los plenos por parte de los vecinos queda reducida única y exclusivamente a dos posibilidades. Hoy teníamos, por ejemplo, en el orden del día un punto, que era el reglamento de los taxistas o la ordenanza del funcionamiento del servicio del taxi, donde, como pudo comprobar, hay una asociación que previamente se reunió con los representantes políticos, donde canalizó sus sugerencias y donde incluso en el Pleno, si fuera el caso, y lo presentaran en tiempo y forma, podrían haber intervenido en ese punto. Pero siempre y cuando sea un colectivo, sea una asociación, donde el punto pues, tenga un interés directo pues, en su actividad profesional, económica, social, industrial, etc. La segunda forma de participar es la que estamos tratando ahora y que tendría lugar siempre fuera de lo que es el turno de ruegos y preguntas. Es decir, una vez que el alcalde levanta la sesión y si él lo considera oportuno, es decir, no es un imperativo legal, es una posibilidad, puede abrir un turno de ruegos y preguntas entre la veciñanza al objeto de conocer algún tipo de interés o de parecer que sea, digamos, interesante para el conjunto de la ciudadanía. Pero sin perjuicio de todo ello, la forma sin entrar en el fondo de su reclamación, que ya ha sido tratada en el Pleno varias veces, siempre tiene la posibilidad de presentar solicitudes a los departamentos municipales correspondientes. Vía Ley 39/2015, la Ley de Procedimiento Administrativo, puede canalizar sus solicitudes, sus reclamaciones y, gustosamente, desde el punto de cada uno de los servicios, le van a contestar sí. Todo esto que le estoy comentando sin ningún tipo de problema, se lo puedo trasladar por escrito para que usted lo tenga y sepa cómo canalizar en el futuro pues, cada una de sus reclamaciones. Es simplemente lo que tenía que decir. Moi ben, pois unha vez aclarada esta cuestión por parte do secretario municipal, levantamos a sesión. Grazas.